Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Día inmenso, Bieito Baliño en Non Vale Furar. Día inmenso, unha semana máis, porque hoxe temos un xogador do líder da terceira, Cabo. Un xogador da prolífica factoría de Dubra. Que non é un xogador calqueira, No. Ahora que diso de Dubra, pode que sexa un xogador que leva 10 tempadas na Ise de Compostela e sexa o capitán do equipo. Pode ser, Cabo. De quen falamos, Pois Bieito está Baliño? con nós Samu Rodríguez. Que tal, Samu? Moi boas, moi ben. Gracias por convidarme. Que tal? Gracias a ti por vir. Que tal a viaxe dende a túa casa que daba lonxísimos de aquí, non? Ben, creo que safei porque non chovía, pero ben, unha caminata suave. Caminata, Bueno, Samu, nós sempre empezamos polos inicios, queremos saber como empezaches ti. Non temos datos, así que imaginamos que no Dubra, pero non temos datos de como comezaches no mundo do fútbol. Gustaríanos que nos comentases cando eras neno, como foi ese primeiro toque de balón. Bueno, eu empecé no Dubra con 6 anos, se non recordo. Ao principio tiña que adestrar e non podía xogar porque só había equipo de alevíns e non hasta os 8 anos creo que non me fixeron ficha, era Benxamín para xogaba cos alevíns porque só había equipo de alevíns. E un pouco así, xogando no pabellón de Benvibre cos meus amigos, a veces co meu pai, que meu pai tamén era xogador de fútbol nese momento. Xa Onde estaba? meu pai xogou no Dubra e xogou tamén no Niveiro, que era un equipo do seu pobo que crearon entre eles aí cando eran xóvenes. E despois tamén o vin moito xogar en veteranos, que a día de hoxe ainda xoga, con 56 anos. Ainda é novo, joder. Sí, é novo, pero no seu equipo é o máis vello de todos. No Trazo. Xa desde que era pequeno, desde que eu era pequeno xa empezara nese equipo de veteranos, que tiña moitos amigos aí, e eu iba a velo todos os fins de semana a xogar. E tamén era o momento para xogar, para min, sabes? De vir a velo e nos descansos dos seus partidos, nos finales, pois sempre xogaba aí. E un pouco empecé así, e despois cando me puideron facer ficha, pois empecé a xogar cos alevíns, neste caso, en edade eu era Benxamín, pero xogaba cos alevíns, e aí estuve hasta primeiro ano de infantil, que estaba xogando cos cadetes, porque non había no Dubra. Cuidado, en ese momento, sí, non había rapaces suficientes, e subíanme a min e a Brais a Belenda. Mira ti, sempre xogamos xuntos. Pouca canteira en Dubra. Brais a Belenda, Sempre que nos subían os dous. De Benxamín xogábamos en alevíns, de alevíns xogábamos en infantís, e aí el veu antes po Conxo, antes que a min, que había un convenio antes Conxo e Santiago, a infantil de primeiro ano xogábamos no Conxo, e el xa estaba na pretemporada. Isto que vou contar é algo que me tocou, porque un día estaba xogando cos do Dubra e chamoume meu pai e díxome: tes que ir a adestrar co Conxo. E eu non quería ir, eu estaba ben cos meus amigos, claro, e tal, e estuve chorando toda a tarde. Porque eras infantil, decías. Eu era infantil de primeiro ano, eu estuve desde que cheguei do colexio, e me avisou miña nai que tiña que ir, empecé a chorar hasta que me veu a recoller o pai de Brais. Pero chorando a lágrima perdida, que eu non quería ir, eu era do Dubra e eu non quería ir con nadie, sabes? Claro. Chorando como un neno pequeno, e meu abuelo hasta me decía: pero que choras, vas a entrenar con eles, tal? Pois sí, chorando, pero como un... sí. E cheguei ali, acórdome, era a primeira vez que xogaba con rapaces da miña edad. Abusaches deles? Non é que abusara, pero sí que me encontreime moi a gusto entrenando. E gustoume moito, foi un outro día máis, o entrenador que era Anxo Doval nese momento, e dixérame que si quería que me podía quedar ali, e despois non quería volver co Dubra, porque a verdad que, non por mal, pero a verdad que o pasaba moi ben, eran infantiles de Galega, éramos un equipo todo de primeiro ano,
disfrutei moito ese ano con xogadores como Gavi Sanín, que estaba no Conxo ese, Brais Abelenda, Martín, que é central do Céltiga, Sánchez. Sí, Martín Sánchez. Éramos un equipo bastante chulo, todos de primeiro ano, fixéramos un bo ano, salváramos en Galega, e o ano seguinte pois xa fomos ao Santiago, porque era un convenio de infantil de primeiro ano, estábamos no Conxo, de segundo no Santiago. Tamén fixéramos unha temporada espectacular, que quedáramos terceiros en Galega, creo, a nivel individual ese ano fun a selección galega, porque... Con quen coincidiches ali? Na selección galega esa, pois Santi Mina, Rubén, había un porteiro que fora po Real Madrid, que non me acordo o nombre, que estuvo en Racing de Ferrol, ahora fuíseme o nombre, era da miña edad, Robert Pierre, non sei, Gavi Sanín tamén estaba. Non había mal equipo. No, había moi bo equipo ese ano. Ti estabas curtido. E Brais non iba logo. Tomás Abelleira, Brais non, porque Brais cando era infantil era un poquinho pequeno, eso que ese ano creo que metera 40 algo goles en Galega. Eu tamén metera unha porrada de goles. Goleador daquela. Eu xogaba de medio centro, pero físicamente era casi como ahora. Sí. Recordo que sempre tuve anos moi goleadores en fútbol base, creo que metera cerca de 30 goles, e tamén xogaba co División de Honor ese ano de cadetes, a veces moito, e fora desa selección galega, un pouco, bueno, eses anos pues, sempre te chaman a un equipo de por Celta para preguntar, tú era unha reunión co Celta, sobre todo ese ano, pero as condicións para ir alá non eran as que te ofrecen agora, había que cambiar de colexio, había que ir ás 5 da tarde a San Lázaro e recoller ás 11 en bus. Sí, aquí íbamos a xogar en División de Honor, sendo cadetes de primeiro ano, estaba ben. No Santiago, creo que era ideal, además cos meus compañeiros todos que eran amigos, creo que íbamos a estar nunha categoría mellor incluso que a que me ofrecían eses equipos, porque iba a xogar no cadete B. Claro. E decidín quedarme. Tamén fixemos un ano espectacular de salvar a categoría, sendo todos de primeiro ano. Ostras, como é eso de que erades todos de primeiro ano? Porque daquela tiñan un convenio con Xo e o Santiago, que ahora son o mismo equipo, pero antes eran clubs conveniados. Os de primeiro ano estábamos todos no Santiago, e os de segundo estaban todos no Conxo. Estados os dous en División de Honor, non? Os dous en División de Honor. Casi non había nivel aí logo. Sí, sí. E quedamos por encima do Conxo a final de temporada, sí. Eran de segundo ano. É que eso di bastante do equipo que había aí. Claro. Ostras, pero ti estabas curtido de xogar contra chavales moito máis grandes que a ti, no Dubre. E outra pregunta que teño é se teu pai era medio centro tamén, que quedou aí no tinteiro. No, meu pai é lateral izquierdo, foi sempre lateral izquierdo, e vouche contar unha boa anécdota de que cando empecé a xogar ao fútbol, cheguei e o entrenador que non me adestraba xogara con meu pai. E o primeiro día lateral esquerdo. Púxome lateral esquerdo. E eu, pois púxome a xogar lateral esquerdo. E cando levaba todo, medio entrenamiento ou tal, eu preguntoume, Samu, eres zurdo ou diestro? E eu, diestro. E dixo, vale. Pois pa banda dereita. Claro. Sí. Estuve de lateral dereito hasta infantiles. O sea, estiveches lateral dereito, estiveches no medio. Cando foi cando medio centro? Cando empezaches a xogar de medio centro? Pois mira, eu era levín de segundo ano, sempre xoguei central ou lateral. En fútbol 8, si, golpeaba ben o balón e tal. E cando me iba cos infantiles, pois eu era o mítico que disputaba ben de cabeza, que xogaba na tilleira. Na tilleira, se non vas de cabeza, non podes xogar. Puxo unha cara mou de... É máis campo pequeno. É máis daquela era máis pequeno ainda que agora, porque era de terra, había que darlle de cabeza. Eu daballe de cabeza a todo. A veces íbamos o balón raso e eu metíalle cabeza. Animal, E un día díxome o mister, Samu, queres xogar de medio centro? Eu dixo, bueno, podo probar. O único que che pido é que non pode botar un balón cando golpea o partido rival. Tens que disputalas todas, porque nese momento era o que había que facer. Eu dixen, vou xogar medio centro, non cae un balón aquí. Marchaba todos os días con dolor de cabeza para casa. Aparte xogábamos con mi casa, que mi madriña, que marchabas todos os días con dolor de cabeza para casa, e eu, así empecé a xogar de medio centro. Curtidísimo, macho. Sí, e xogaba cos infantiles sendo alevín de medio centro, e esa foi os inicios de medio centro. Sorpréndeme un pouco tamén, que claro, que digas que non había
rapaces en Dubra, que non había moitos rapaces, eso, porque non había equipo alevín, ou non había equipo despois cadete e tal. E, sin embargo, a xente que sai dali, sai moita xente boa. É como Uruguai, que é un sitio pequeniño, sai moito xogador boa. Témolo comentado eso, sí. É que é curioso, joder, moita xente en Santiago, moita xente que pasou polo Compos, ou sempre o Dubra, con equipos entre preferente, terceira e tal. Que vos dan de comer? É que ali ou xogas ao fútbol ou poucas cousas máis hai que facer. E ademais, o sea, non é que non houbera rapaces, que sí que había, pero había os xustos. Sempre os equipos eran xustiños, aparte sempre que destacaba un rapaz, pues sempre equipos de Santiago te chamaban. Ao final, pues en edade cadete, así sempre había rapaces de Val do Dubra nos equipos de Santiago, e un pouco eso pues merma un pouco as plantillas, que pasa aínda a día de hoxe. A día de hoxe hai plantillas do Dubra de fútbol base que casi non teñen nenos porque che marchan con eles, que é algo normal. É un pouco por aí que pues éramos xustiños en todas as categorías no Dubra, verdad? Bueno, pasan os anos na base de Santiago, chegas con 17 anos ao xunil de división de honra, non? Do Santiago, estaba Brais Abelenda, bueno, bo equipo tamén tedes, pero descendedes, non? Xunil do último ano eres, non logrades a permanencia, que recordas daquel ano? Pois, aínda que fose un ano que quedamos últimos, teño recordos moi bons, porque vou retroceder un pouco, pero aí fixemos 2 ascensos seguidos. Eu era cadete de último ano, e máis Brais Abelenda, e subimos con Víctor Santos ao xuvenil de Galega. Ostras. Na segunda volta, pasamos de estar mitad de táboa a facer ascenso directo na segunda volta, con Brais Abelenda metendo que barbaridade, non? 10 ou 11 goles e outros 10 ou 11 goles nesa segunda volta co xogaba medio centro, porque era fútbol 11. Xogábamos 4-1-4-1 e eu xogaba por diante do pivote. Medio punteando, sí, eu metera Brais xogaba en banda, eu na media punta máis menos, meteramos por aí 10-11 goles cada un, ascendemos. O ano seguinte nacional volvemos a facer un ano espectacular, iso que empezamos mal, pero volvemos a ascender sendo de primeiro ano. Mima. Chegamos á división de honor. E na división de honor é verdad que é unha liga espectacular. Cos viaxes, co rivais, o sea, moi top, fútbol profesional, entrenábamos como un equipo profesional. A plantilla era xusta, porque se foi facendo con remendos de xogadores que viñan de estudiar, que eran de Vigo, xogadores que viñan de Lalín, que viñan a estudiar a Santiago e viñan a proba, e foise facendo equipo así un pouco sobre a marcha, porque éramos moi xustos. E teño tamén unha anécdota moi boa do primeiro desplazamento que fixamos fora, porque claro, aí íbamos Asturias, a dormir de hotel a Cantabria. A Cantabria. E aí fora, non sei se fora cando se creou o WhatsApp ou cando se permitiu facer grupos de WhatsApp, algo así. Sí. Daquela. Fixéramos o grupo de WhatsApp no autobús, indo para lá. Primeira vez que tiñamos grupo de WhatsApp, xogábamos en Cantabria ás 10 da mañán. Empezamos a falar polo grupo de WhatsApp, era a novedade, era tal, que o último mensaxe escribiuse ás 3:30, 4 da mañán. E tiñamos que estar a 7 en pé. Broncaza histórica. Broncaza, quen era o viste? Perdemos, Víctor Santos tamén, tuvo esas 3 tempadas. Bueno, eso, perdemos. Pero, bueno, o equipo era xusto, e aínda así eu teño un recordo espectacular dese ano, porque ese ano tamén creo que meto 14 goles ou algo así. Sí, fuches baixando números, a nivel goleador. Baixando de posición, e agora parece que volvo para arriba outra vez. Sí. Pero sí, eu e máis Brais Abelenda ese ano facemos un ano moi bo. Na primeira volta eu creo que xa levábamos moitos goles e fomos a facer unha proba co Levante, os dous. El queda, Sí, el queda, eu non. Nesa proba estaba Diego, porteiro do Arenteiro, e Germán Novoa, que está ahora na Ponfe. Estábamos os 4 na mesma habitación, ali na residencia, unha semana, tal. E a anécdota tamén é que me sale un orzuelo nun ollo, que era a primeira vez na miña vida que me salía un orzuelo, e a única que me salía un orzuelo. Que putada, non? Pero unha barbaridade, hinchoume o ollo, puxoseme
negro, Que putada, casi se non vía. Estarías ahora xogando no Levante sendo capitán do Levante? Non o sei, igual non, pero estuve adestrando 2 días, estuvemos unha semana inteira e 2 días estaba sin ver por un ollo. O sea, estaba así como, deronme pomadas, pastillas para que me baixara a inflamación, pero non vía. Estuve adestrando con eles así, bueno, eles seguiron en contacto comigo durante o ano, porque me escribíame moito o seu entrenador, porque gustaralle bastante ali cando estuven, Brais Ablenda tamén, cando acabou a temporada, pois a Brais decidiron firmalo, a mí non. Pero bueno, falando da temporada, a temporada de División de Honor quedamos últimos, o equipo, pois bueno, costábanos moito, facíamos moitos goles, pero tamén nos facían moitos goles. A Liga Quen era o porteiro? Era Souto, que agora, se non me engano, creo que non está xogando a fútbol, pero é máis Pedro Carreira. Había algún xogador por aí... Ese equipo estaba Martín Sánchez, o que está no Céltiga, Brais Vidal, do Estradense, Brais Abelenda, eu. Non está mal, Agora que estén xogando máis arriba, creo que non hai ningún xogador máis. Se me esquezo, pois pido disculpas. Joder, ti non fuimos polo Levante, pero chega a chamada do Deportivo. Agora sí, non, Samu? Como foi ese último ano de juveniles no Deportivo? Pois recordo que disfrutei moito. Tamén foi un ano que chego ali, era un ano que eu fun a adestrar a final de temporada con Secho, que era o entrenador do juvenil. Que casualidade. Entrenei un par de semanas con un par de entrenamientos con eles, que era a final de temporada, porque a división de honra daquela acababa en abril. E os equipos pois, seguíamos adestrando un pouquiño máis para que non estar tanto tempo parados, e eu fora a adestrar co Depor. Xusto chego, a semana ou así de firmar, aí hai un cambio de todos os entrenadores da base. Viñera Jaime Sánchez. Con Jaime, a verdad que me tratou espectacular desde o primeiro día, aínda que, si é certo, tuve un pequeno enganchón con el na pretemporada. Raro, esa. Sí, pero Jaime era moi temperamental, era moi quente, que teño un cariño tremendo, pero era demasiado quente. Que che fixo, logo? Pois fomos xogar un torneo a Ourense, que era o mítico torneo de verán que sempre viña o Real Madrid e tal, pois ese ano estábamos Celta, Pabellón, Atlético de Madrid e nós. O primeiro partido co Atlético de Madrid, semifinal, era sempre semifinal, final. Xogamos co Atlético de Madrid, que estaba Lucas Hernández, algún destes, Santomé. Sí, habría algún por aí. Santomé non sei se era máis xoven que a min, pero por aí, sí, algún habría deses. Metennos gol no minuto 1. Jaime, pois, como que me bota a min a culpa. Eu nese momento, pois, debín facer un gesto co brazo ou así, e no minuto 3 sacoume do campo. Eu, claro, eu viña de ser o, como quen di, o mariscal do Santiago, de que ningún entrenador me gritaba, sempre xogaba titular, sempre era o referencia e tal, e de repente minuto 3 cambiaronme. Golpe de realidade. Nunca me vira nunha situación así. Aparte chegando de novo aí, que ao final, joder. O sea, que non houve máis palabras que eso, o sea, non, un ganchón é así, sabes? Foi, o sea, pouca cousa, non lle dixen nada, o sea, pero cambiou. Con todo eso, semana siguiente, primeira convocatoria. Sin convocar. Eu xa viña no bus, aparte íbamos na furgoneta de autos pallas que facíamos 1 hora e media de camiño a casa e tal, e viña, nunca quedar fora dunha convocatoria na miña vida. Chego ao Depor a primeira día fora da convocatoria. Eu iba dándolle a cabeza, que non vou xogar máis, falo con meu pai e digolle que igual non xogo en todo o ano tal, e meu pai, a súa frase foi: ti entrena e o que teña que ser será, pero ti traballa duro así, agora descansa este fin de semana que non vai xogar e sigue dándolle. Bo consello. Moi bo consello, porque entrenei como un animal a seguinte semana, pero como unha bestia, e xoguei todos os partidos de liga hasta o final. Joder, había equipazo, vimos por aí. Sí, que Fornos, Diego Enjamio, Pincho e Pancho, o sea, Pinchi e Pancho, sí. Había un equipazo, Juan López, un mediocentro que está no Lealtad, no Langreo, Gabi Sanín, tiñamos un auténtico equipazo. Sí que é certo que fomos líderes, creo que hasta a xornada, non sei, hasta a xornada 15, 16, ganándolle o Celta na Madroa, en primeiro en Abegondo, despois na Madroa, pero tuvemos
sin exagerar, creo que tuéramos 2 ou 3 cruzados, porque Sergio Pereira rompera o cruzado, Sánchez, un medio centro que tiñamos que era moi bo romper o cruzado, Jorge de Dios tiña, que era un xogador Jorge de Dios. Era un xogador espectacular. Jorge de Dios o que adestrador? O jefecito, que lle chamábamos, xa daquela. Claro, Mascherano. Era unha pasada de xogador, e viña de ter lesións, tuvo moitas molestias, estuvéramos varias lesións así que perderamos partidos clave e acabamos terceiros, pero estuvéramos aí hasta casi o final. Pero teño moi bo recordo. Algún anécdota así guapa en Abegondo? Non vivías en Coruña, claro. No, eu vivía... Dura. Sí, dura. O único... Éramos juvenis, tampouco teño grandes anécdotas dese ano, máis que as risas con Jaime, que era super vacilón, metíase nos rondos e era o mellor do equipo, porque experiencias... Xogou no Madrid, non? Sí, no Super Depor, experiencias que nos contaba, a verdad que para min foi un ano de moito aprendizaxe, moi bo, a pena foi pois, non facer Copa do Rei ou Copa de Campeón ese ano. Claro. Foi, E non contabas de quedar? Claro, porque aparte sendo un xogador importante e tal ese ano. Que pasou aí? Pois eu quedeime na Fabril, eu fixen a pretemporada co Fabril, de Manu Mosquera. Iso é un momento difícil na miña carreira aí, porque fixen un moi bo ano en División de Honor, e quedeime, dixeronme que, bueno, que contaban comigo, iba a facer dinámica de Fabril e seguramente quedar na plantilla. Creo que era a xornada 1 ou 2, bueno, o Depor fai un fichaje de un xogador canadiense para o medio centro, Saint-Piet, creo que era. Mítico, sí. Saint-Piet. Bueno, dime que non vou a ter minutos, que habría que buscar unha cesión e tal, e eu digolle, bueno, que me axuden, non? Porque xa estaba a liga empezada. Claro. Dime, sí, donde che ven ben, tal. Donde che ven ben? Pues, que se son de ben libre, estaba Bergantiños, Órdenes, no Órdenes xogaba un amigo meu, Adrián Abelenda, primo de Brais. Primo de Brais, sí, que xogáramos xuntos en División de Honor tamén, do Santiago. Que é verdad, que despois ele agora deixou o fútbol, pero xogou en terceira bastantes anos. E iso, dinme que Órdenes, digolle, pois mira, Órdenes único por ir a entrenar con Adrián e tal, e dime, vale, pois xa falamos nos co Órdenes, en 2 días vaite a adestrar co Órdenes. Eu dixo, bueno, xa tiña todo firmado no Depor e tal, dixo, bueno, pois vou firmar co Órdenes. Empezo a entrenar, era Nacho Pacios o entrenador, estaban xogadores como Cabrejo, David Rey, un auténtico equipazo. Chego ali, bueno, empezo a adestrar, pasa unha semana, no Órdenes non me din nada, pasa outra semana, estou entrenando, sin dicirme nada, e vou a preguntarlle, sabes, digo, mira, aparte non iba convocado, dixenlle, mira, eu quería saber un pouco a situación e tal, eu non tiña claro aínda, non tiña representante, non tiña claro de si iba a seguir cobrando o que me dixera o Fabril, si non, eso era unha... Sí. Non sabías nada, estaba a liga empezada, non tiñas idea do que iba a collo a pregunto e dime os do Órdenes, mira, nós ofrecemos 100 euros ao mes, así, non é eso tal. Eu dixen, bueno, vou chamar ao Depor, O Depor era outra cousa. Sí, chamo ao Depor, que non era moito máis, pero era outra cousa, sí. Chamo ao Depor, e a contestación do Depor ya non eres jugador nuestro. E punto. Pero ti non firmaras? Eu firmara, pero era un contrato de servilleta. Sí. Dixo, ya non eres jugador nuestro, si queres aceptar, acepta. Collo eu, eu creo que Órdenes tamén non contaba que eu quixera aceptar 100 euros, seguro. Eu preguntolle a meu pai, e meu pai dime, mira, os cartos ahora mismo é o menos importante, tes 19 anos, xa te axudaremos nós, ti acepta, e despois xa... E acepto, e dinme que o Ordes empezara moi mal a liga, perdendo casi todos os partidos, e de repente dinme, mira, que de momento non chimos a facer ficha porque o equipo vai mal e ao mellor temos que facer outro tipo de reforzos. Isto despois de estar entrenando con eles 2 semanas. Oye, que 100 euros para eles era unha animalada, E collen, eu xa iba para casa, mira, estaba chorando, caírame pelo, eso era unha... Estaba estresado, para quitar un pouco o estrés iba a adestrar os alevíns do Dubra, para botarlle unha man a un amigo que tiña ali. De repente o Dubra dime, queres facer ficha aquí? Así,
preferente. Iba creo que un mes de competición. E eu dixenlle, Peña, va, non volvín co orden, xa dixen que barrise de min. Por claro, acordes que non estabas con ficha. Quedei ben libre e empecé a entrenar co Durs. E foi unha maravilla, non? Sí, foi unha boa decisión, dirías, ao final, non? Quedades cuartos, equipazo, e ti aprendiches ali un montón, non? Imagino. Sí, eu no Dubra os inicios foron difíciles, Porque hai un equipazo. É un tremendo equipazo. Estaba Adrián Vázquez, do Negreira. Adrián Vázquez, Ferreiro, Cholo, Peque, eso era un equipo... Diego Bendaña. Sí, Diego Bendaña. Dani Moto. Dani Moto, histórico, non? Ahora, do Dubra. Sí, eso era un auténtico equipazo. Eu chego e non xogo nada. Así, empezo xogando 2 minutos, 3 minutos, 5 minutos. Viñas da división de honra do Deportivo. Sí, pero eu non xogaba nada. Teño tamén outra anécdota aí, que un día estaba para entrar, minutos, xogábamos 4-1-4-1 e dime Chus Baleato, vas a... Chus Baleato. Sí, vas a entrar de medio derecha. Eu quedei así, e digo, 4-1-4-1, estaba xogando Peque aí nesa posición, e digo, bueno, pues entrarei pa aí. Aí o Chus tiñalle moito respeto. Sí. O Chus era o xerife. Non sei eu podía ni preguntar, sí. E chego ali e vas a entrar de medio derecha. Vale, pues medio derecha. De repente vexo que en vez de salir Peque, sale Ferreiro, que era o extremo dereito. E eu miro así para o noso delegado e digo, ai, que me dixo medio derecha? E di, sí, ti quedai pegado a banda. Claro. Quedei pegado a banda, empecé a xogar de banda, a coña de medio derecha, e despois para todo o equipo eu era medio derecha. Era o vacile era medio derecha, ti eres medio derecha. É un pouco... Foi un ano difícil porque non entraba casi nada, e despois a partir de enero empecé a xogar extremo dereito. 3 goliños, E xoguei todo. Pasei no moi ben, era un equipazo. Na segunda volta todo. Sí, todo na segunda 15 volta. partidos titular, sí, temos por aí. E foisenos o ascenso en 2 partidos aí ao final, que perdemos co Ribeira, e creo que empate con Negreira, e foisenos o ascenso. Era boa preferente. Sí. Joder, sí que era, porque aparte, a ver, actualmente ponse un pouco a comparación de sair de división de honra que era a terceira división, é máis ou menos unha cousa, pero claro, ti viñas de división de honra do Depor e tal, e chegas a preferente, e costache entrar, ou sea, un nivel, máis nivel que hoxe en día, dirías. Seguramente sí, polo tema da división das categorías de ahora, porque agora é unha máis abaixo. Hai unha máis e seguramente houbera máis nivel, e nós tiñamos un equipazo espectacular, un entrenamiento era tremendo. E como eran os entrenos, bueno, eso, como era Chus Baleato como entrenador? Un entrenador un pouco de outra época, eso, old school. Non podo falar mal de Chus, que teño unha relación con ele espectacular, pero os entrenos eran moi monótonos, era... Casi sempre facíamos igual o martes, o xoves, o viernes. Había Farlek. Había pitidos. Correr por fora. Correr hasta Rial, que é un pueblo que está ao lado de Benvibre, e volver os martes, facer gimnasio. Eso curtiute como xogador. Sí. Foi un ano de moitas experiencias. Fastidiavos o Estradense de Bieito Baliño no playoff, ou non? 1-0 e 0-1. Sí, pero xa playoff, non sei como. Xa non podíamos ascender ningún dos dous. No, porque como era eso? Dependíamos dos ascensos de terceira a segunda B. Creo que antes da final do último partido xa sabía. Antes de xogar o último partido xa sabíamos que ningún dos dous podía ascender. Vaya merda, para que se xoga ese partido? Foi unha pachanga, porque quedaron os de terceira, quedaron eliminados en primeira ronda todos, menos o Pontevedra. Joder. Creo que eso xa non nos permitía. Era como un playoff por si había ascenso. Por si había ascenso, sí. Vale. E ascendera no playoff ese o Noia, como terceiro. Mira, o Noia, que despois, precisamente, chega a chamada do Noia en terceira división. Samu, como foi esa chamada? Chega Iago Iglesias tamén, que tiña moi pipeados a futbolistas de preferente. Como foi? Como se deu esa fichaxe? Porque te cambia un pouco a vida, non? Sí, pois mira, eu cando fui un po Dubra, pois aproveitei o ano e fixen os cursos de entrenador, o primeiro, o nivel 1. E aí coñezo a Iago, que era profesor. Coñécelo aí? Sí, eu coñezo a Iago como profesor, que además como profesor encantoume, eu salía enamorado das clases del, porque... De técnica, non? Era... Sí, el empezaba dando técnica, me parece, que non me acordo ahora ben, porque despois no nivel 2 doume táctica, pero no nivel 1 creo que me daba algo... No, daba outra asignatura, porque eso daba Julio Díez. Técnica táctica daba Julio Díez. Pero aínda así eu creo que xa non fui onde o coñecín,
E ele estaba, se non me engano, entrenando o xuvenil do Santiago, me parece. E tamén o fun ver varias veces e tal. E, bueno, chamoume en verán. Firmou ali e chamoume. Unha decisión difícil, porque Ir a Noia, eu no Dubra Na tua casa estabas. estaba na miña casa, o nivel, o sea, a nivel económico era o mismo, ou perdía cartos indo a Noia, Claro. pero tamén hai unha decisión de meu pai que díxome si queres medrar tes que ir, porque Teu pai foi o teu representante, Sam. Sí, e meu pai xa me dixera algo no Dubra moi bo que é para agardar, porque me dixo, cando non xogaba nada, díxome ti entrena duro para cando te poña non darlle razón ao míster. Eso xa xo dixo no Depor tamén. Díxome no Depor e díxome no Dubra, pero no Dubra marcoume máis porque me costaba moito entrar, no Dubra era difícil entrar, tiñamos bo equipo, pues así foi, entrei e non me quitou máis. Sí, señor. E dixo, bueno, pois vou pa Noia. E fun pa Noia con Iago. Ese ano, pois, a clasificación pois non foi boa porque descendemos, pero para min foi un ano... Estás a bo nivel, Sam. Para min foi un ano espectacular. Moita diferencia de Chus Baleato e Iago Iglesias, non? Si, eu con Iago empecé a xogar por dentro, a parte que era unha metodoloxía de traballo moi diferente. Claro. Empezo a xogar por dentro e a verdad que descendemos, pero a verdad que competimos moi ben todo o ano. Plantilla, pois bueno, era unha plantilla de preferente, boa, que estábamos en terceira, e que a terceira era moi difícil. Pero para min foi unha temporada espectacular, eu disfrutei moitísimo, Noia, o grupo era boísimo, tratábanos increíble, gardo un recordo espectacular e sin ser dali fastidioume moito ese descenso, verdad? Marcaches 4 goles, 2 foron ao Rápido de Bouzas, Sam, tiñalos cruzados eses. Sí, marquei 4 goles e un que me quitaron dun penalti que metí un propio porteiro que tirei ao poste. Tirabas os penaltis? Tirei un. Tiraste ao poste, petou no tirei porteiro. ao poste, bateu no porteiro e apuntaronlle ao porteiro. apuntaronlle ao porteiro. Sí, metería 5. Veña, decimos 5. Sí. Sí, no, Bouzas creo que foi o primeiro gol que lle fixen na primeira volta, me parece, si non me engano. Unha volta e unha Sí, ida. sí, aí tiña moita chegada, estaba casi sempre pisando área, un pouco parecido ahora ao que estou vivendo ahora co Compos. E disfrutei moito ese ano, verdad? Disfrutei moito. Dirías que te cambiou un pouco como futbolista Iago? Cambioume rotundamente. O sea, sí, eu con Iago pois, aprendo moito, porque el a parte tamén ten a parte esa didáctica de enseñar, e eu ademais quería ser entrenador tamén, ou buscaba ser entrenador, e eu apuntaba os adestramentos de Iago, apuntaba moitas veces hasta as cousas que nos decía, ou como as decía, porque non é solo que dis as cousas, sino como as transmites. Iago é un entrenador moi pasional que te engancha nas conversacións, nas propias charlas, e eu de Iago apuntaba todo. Eu era como... Con 20 anos, ti. Sí, pero eu apuntaba adestramentos, nesa estaba entrenando os alevins do Dubra, e aínda que nos debía facer casi facíamos entrenos do Noia, os chavales. Casi calcaba os entrenos, ou moi parecidos, sabes? É un pouco así, sí que me marcou, obviamente. Sí, marcouche porque despois, verano seguinte, descendedes a preferente, pero chama a atención porque un Compostela en horas baixas empeza a cambiar a filosofía, chega Iago Iglesias e da man del chega Samu Rodríguez. Como se deu esa fichaxe? Pois mira, ese verán ademais ascende o Dubra a terceira. E eu pois descendo con Noia. É o primeiro que me chama o Dubra. Claro. Chámame o Dubra, falo con Jorge Baleato, el queríame, aparte eu estaba adestrando nenos ali, bueno, xa me fixo a oferta pronto, bueno, Iago iba a renovar en Noia, xa tiña renovado. Para preferente. Xa nos despedimos, bueno, un pouco así, el tamén me dixo, doume algún consello, que non tuvera prisa por firmar co Dubra, que eso que o iba a ter aí seguro, que fixera moi bo ano. E bueno, pasaban as semanas e eu só tiña oferta do Dubra. Un día, bueno, chamei a Iago, chamoume el e dime, non lle digas que si aínda ao Dubra, porque acabo de falar con Miguel Filgueira e creo que te quere para o Bergantiños. E eu digo, sería un Bergantiños, un equipo top de terceira, potente, quédame cerca da casa, bueno, habría que esperar, tamén yo comentei ao do Dubra, pero pasaban os días e eu decíalle, oye, Iago, que Miguel non me chama e Jorge quere que lle diga algo, non? Claro. Eu digolle,
Dime, bueno, espera, que vou chamar outra vez. Iago esa tarde non me chama. E eu, joder. A ver que estábame apretando, tal, de repente, ao día siguiente, chamada de Iago. E dime, nin Bergan, nin Dubra. Vas a vir para o Compos comigo. Quedaches flipando. Quedei, dixen, para o Compos. Dixen, boa, iso é espectacular, non? Dixen, vale. E a media hora ou ás 2 horas chamoume Castiñeiras para ofrecerme un contrato e... Cos ollos pechados, non? Ou fixeches todo duro, así? No. Dixen que si o... Déxeme pensar. Pensei no... Non lle dixen que si no momento porque si non hai que poderse duro tal, un pouco, pero cando yo dixen na casa dixen, vale. Sí, firmei xa os 2 días, creo. Non sei se foi o primeiro ou o segundo fichaje dese. A primeira experiencia, o primeiro tamo de contacto ali no Compos, que ao final o Compos, claro, o club, vaya bestiario. Un club grande. Como é, que sentiches? Como viviches? Si, eu... Pois imagínate, chegas o primeiro día a adestrar a San Lázaro 2, que daquela era un tapete espectacular, eu viña de xogar en Noia ou no Dubra, e o campo noso de adestramento era mellor que todos os campos de terceiro. Eu xa dixen, como que te sintes profesional, sabes? Total. Despois, ainda por encima, é verdad que a plantilla fíxose moi ás prisas, porque se firmaron todo así xogadores moi casi ca pretemporada empezada, pero a nivel de entrenamiento, acórdame que creo que entramos e me dixera Iago, isto non é Noia, en plan, sin menospreciar a Noia, pero... Claro, o nivel de futbolistas que había, sí, que temos por aí apuntados a un... como adestramos, onde xogamos, eso era un cambio radical. Recoba estaba por aí, sí, Diego Rey, Lucas Díaz... Estaba Cabrejo, que ti xa coincides con el no Ordes. É Cardeñosa. Adestrar con el, Cardeñosa, o sea, sí. Chega Máquez de Villalbés, Santi Gegunde, Saro, estivera contigo, viñeron os dous. Viñamos os dous xuntos, Saro máis eu, sí. O sea, ese ano temos moi bo equipo, é verdad que se fixo así moi ás prisas, pero fuise facendo un gran equipo e disfrutei moito tamén dese ano, a pesar de que na xornada 10 ou así tuve unha lesión nun dedo do pé que me privou da temporada un pouco, pasei no mal nese aspecto porque nunca tuve lesións e ese ano pues costoume un pouquiño empezar, pero disfrutei moito ese ano tamén. Tamén estaba Tomás Abelleira, que tal Abelleira? Que nós témolo endiosado, a Abelleira, é dos nosos. Eu tamén o teño endiosado. Sí, non? Sí. É da túa quinta? Sí, xogamos xuntos nesa selección galega de sub-14, que non o dixen antes. Tomás era un xogador de primeira división. Sempre todo o mundo. Tomás creo que é dos poucos compañeros que tuven que tiña a capacidade que se xugase ao ritmo que el quería o partido. O sea, se el quería que o partido fora lento, era lento. Se el quería darlle velocidade, daba velocidade. Era un xogador... Aparte que no vestuario era un espectáculo. O sea, é un xogador dos que queres ter ao teu lado sempre. Por qué? Porque era un personaje. Eu creo que non hai... Algún anécdota guapa? Era panadeiro, Era panadeiro, traíanos cousas o sábado de adestramento da súa panadería, despois de festa tamén era o mellor. Igual por eso non chegou a primeira división. Sí. En parte. Sí, en parte, probablemente se tuvera unha vida máis... ordenada. Máis ordenada, seguramente fora un xogador de primeira división por condicións e por todo, porque aparte de que parecía que estaba un poquinho gordete, pero era fuerte, era rápido, un xogador espectacular. E como foi a adaptación do Compos a Iago Iglesias e de Iago Iglesias ao Compos? Porque ao final é un adestrador que, ao final tuvo moito éxito aí, pero claro, imagino que ao principio tampouco sería fácil para o club. Ademais, a primeira tempada quedan sétimos. Claro, as ideas de Iago, metelos nun club así novo, como foi? Foi un proceso. Foi un proceso, sí. Ao principio, pois claro, viñamos xogadores de cada un da súa casa. Claro. Cada un de fútbols diferentes. Xente moi veterana que ao mellor viña de outros fútbol que lle fora ben na súa carreira. Claro. É sempre difícil. O proceso foi lento o primeiro ano, pero creo que xa o primeiro ano acabamos xogando a temporada moi ben, con momentos moi bons. É verdad que non conseguimos facer playoff, pero creo que o traballo era moi bo e por eso tamén se lle dou esa continuidade, creo. Sí, porque ao ano seguinte, tempada 17-18, xa quedades primeiros en Liga, cun par de retoques, chega a Lesares, creo que fichades tamén a Primo. Sí. Ti tes só 22 anos. Primo era boísimo. E joder, tamén Robert Fernández, que falábamos antes. Ese ano, primeiros nunha terceira moi complicada, non, Samu? Sí, de feito, ese ano empezamos a Liga regular, porque perdemos en Villalba 4-1, despois tamén
Boiro nos mete 3-0 na casa. Era unha temporada así un pouco convulsa ao principio, porque tamén nos costou, pero despois fixáramos unha racha, creo que de 10 vitórias seguidas, 14 sin perder, unhas rotacións tremendas, porque eu xogaba a veces 90 minutos e despois quedaba sin convocar, porque daquela eran 15 convocatorias de 16 e só había 3 cambios. Tiñamos unha plantilla amplia con moitos xogadores e ao mellor eu pasaba de titular a sin convocar, de titular a sin convocar, e así tuve moitos partidos, que non é fácil, pero o equipo gañaba. Eso ten que ser complicado, que é un pouco que pasa no Celta ahora. Era todo o mundo enchufado, Sí. non? Eso que é bo ou malo para o vestuario, ao final? O mellor haberá xente que lle sente ben, outro que lle sente peor. Eu creo que depende moito do vestuario, de como se leve a xente o vestuario, e despois tamén depende dos resultados. Porque ti si andas cambiando e o equipo non gana, tal, si andas cambiando e o equipo arrasa, pois eso é... Que foi? Nada que dicir. Eso para min foi a mellor tempada que tuve no Compus a nivel personal, porque éramos todos moi xóvenes, todos máis ou menos da mesma edad, gañábamos seguido, entrenábamos ás 4:30, que eso en edades universitarias todos conocedes o que pasa, pois E daba igual que gañaba de igual. pasábamolo moi ben pola semana e o fin de semana gañábamos. E adestrábamos ben, pero tamén disfrutábamos. É que ese ano foi despois esa decepción, porque antes era máis complicado ascender, había varias eliminatorias, xogades o playoff de campións contra o Español B. Ese Español B era fastidiado, non? Empatades 0-0 en San Lázaro, 4-2 ali. Quen estaba nese Español B, Samu? Ti seguro que o recordas moi ben. Sí, a ver, están casi todos en full profesional. Puado, Pol, os centrales os dous, Adrián Pedrosa. Sí, o lateral dereito que xogara contra nós, que está, creo que en Portugal xogando. Mar Navarro, algo así. Sí, tiña un auténtico equipazo. Ese ano quedamos primeiros, eliminatorios de primeiros, viñamos unha dinámica boísima, fomos ver, era unha ilusión, casi todos era o noso primeiro playoff, ilusión de vendo ali na pantalla, e Iago dixo, o único que non quero que nos toque é o Español B. Tocou o Español. Os filiais. Acórdome de mirar a cara de Iago, estaba como... creo que era o mellor primeiro de toda España. Que cuidado. A ver, que é un escándalo, o equipo é un escándalo. Sí, ainda así en San Lázaro quedamos 0-0. Sí. Estaba Mou nese partido. Sí, e achuchando ese día estuvemos ben. Sí. Sí, estuvemos a última. Sí. E despois fomos alá e o viaxe alá, eso foi un espectáculo. Porque eso como foi? Que fostes en bus? A Barcelona. No, Que mira, pasou? o club fixo todo posible porque viaxáramos en avión, para que fora o mellor o máis cómodo posible. Xogábamos o domingo ás 12. Ca mala suerte que estamos aí no aeropuerto, retrásase o vuelo. O vuelo non chegaba, o noso avión non chegaba. Chegamos a Barcelona ás 2:30 da mañá. Fomos para o hotel, igual eran as 3 da mañán, e ás 7 había que estar en pé. Como aquela vez en Cantabria. Habitacións de 3, chegamos minuto 1 ou minuto 2, métennos un golazo criminal desde lexo, xa un 3-0 na primeira parte. 3-0 na primeira parte. Foi como, buah. E competimos o partido, o sea, puidémonos poñer aí 4-2 e algún penalti que non nos pitaron co 3-2 que había moita xente no campo, había moitísima xente, sí, daquela viaxaba moita xente con nós, era unha gozada. E teño unha boa anécdota dese día tamén. A ver. Ese día vamos, non salía o avión de volta hasta o día seguinte. Acabábamos de quedar eliminados. Había que afogar as penas, ou? No, íbamos, vamos dar un paseo por Barcelona. Estábamos en Barcelona, vamos dar un paseo, fomos hasta o puerto, tal. De repente vemos así un garito así que tiña unha terraza moi boa, era maio, junio, sí, estaba unha temperatura perfecta, e vamos tomar algo. O sea, fomos tomar algo, íbamos a subir e íbamos, claro, pantalóns cortos, nós non levábamos roupa para salir ni nada. Bueno, vamos a ver se entramos. Estamos na porta, o tipo míranos así e di, non podes entrar. Xo, a ver, queremos tomar algo, tal, somos xogadores do Compos, tal. Sí, en Barcelona. Que, sí. Si vedes a Sarito negociando con a comunidade, eso foi tal. Eso foi tremendo. E de repente dille o tipo, bueno, mira, podedes pasar, pero solo vos poño unha condición. Van vir os do Español B
non queremos problemas, non pode haber jaleos. Ostras. Se hai jaleos, estades todos fora. Pero nos, é que jaleo vai haber, sabes? Bueno, nos estábamos tomando algo ali todos tranquilos, e chegan os do Español B. Flipaos, Non, todo o contrario. O sea, non estaban nin celebrando o ascenso. Estaban Xogadores ali, de filial, tío. tiñan un reservado, estaban ali De chill. con unha copita de champán e nos, isto é para matalos. Sabes? Que estabas Ali- celebrando por máis, Sí, casi. e de repente viñeron un par deles a decirnos si queríamos tomar algo con eles ali no reservado, sabes? Tomastes? Sí, fomos a tomar algo Con con Puado, eles. Con Puado, que tal, tiñan as súas pareixas, algún deles ali e tal. Eu estaba aí que eu non podía tomar algo con eles. Tío, acabannos de eliminar e non están celebrando, sabes? Como non poden estar celebrando? Así de sobraos iban, Sí, Sí, e sí. algún que tiña as vacacións pilladas po luns, xa, sabes? Que cabrón, ostra, ese sí E que... tuvemos tomando algo con eles ali un par de horas e fómonos. Non fixeches amistad con algún deles? Non. Non era día, pero Estaba moi reciente a cousa. non era día, pero chocou, non sabes? Xogadores de Sí. filial, que sei, terceira división, non o Xa celebraron. ves, sabían que iban vir moitos momentos no fútbol profesional, a Sí. mellor, Seguramente. E o mellor para eles non era, o sea, era innegociable. Pero ascender, imagínate seguramente. quedar eliminado contra un equipo e tomar algo con eles pola noite porque non nos están ni celebrando. É moi sabes? curioso, É curioso, É que nos curioso. viñeran a invitar a eles, sabes? A que fóramos pa ali. Nós estábamos tomando algo tranquilos, vide e tal. Fomos. Un detalle tamén. Porque claro, Sí, tampouco- un bo detalle, un bo Vos detalle. tampouco estades tan fastidiados porque aínda quedaba o que veu despois, que tiñades outra opción de seguir intentando ese sí, ascenso. a ver, non era doiu porque tiñas aí a posibilidade de tal, e sabes que despois tes un mes máis de competición, Claro. sabes? Si queres ascender. Pero bueno, foi Tocou o unha- Salamanca. É que moitas veces aínda é mellor se cadra... mellor que perder o playoff de ascenso, non, os equipos que despois teñen que reengancharse no playoff, a moral está máis baixa. que os De que feito quedan eliminados casi todos Normalmente, a siguiente. Sí. E nós tuvamos a punto. O sea, Porque remontamos co Terrassa. Como foi co Tarrasa? Pois alá foi un dominio deles aplastante, o sea, foron moi superiores a nós. que non era mal equipo tamén, joder. Era un tes equipazo. equipos xogando o playoff Entrenaban de mañán, ascenso, a segunda. entrenaban de mañán, era un equipo profesional. E meteronnos un repaso tremendo. E aquí pues remontamos, ganamos 3-0 e foi un día espectacular. Estabas dicindo que íbamos a ascender, íbamos a ascender. Sí, despois dese partido íbamos Sí. flecha para arriba, sí. Toca Salamanca, empatades ali en Salamanca 1-1 Sí. e despois en San Lázaro, pois Sí, tivo que ser durísimo ese 0-1 día, non? en sala. Sí, 0-1 e sin... A parte, a única ocasión casi que tuvemos foi xusto antes de que nos meteran o 0-1, que foi un largueiro de Rubén. A ver, alá xa nos costara porque era un equipazo eles eran un auténtico equipazo. Ese ano tamén nós éramos un equipazo, pero eles... Empatar ali está moi ben. É que non sei, Sí. non sei o nivel que vería no resto de playoff, pero é que me cago en Es- Dios, o Español ve Terrassa e Salamanca para ascender a segunda B. Sí, é que foi... É verdade. Foi un ano que foi... O sea, o sorteo parece que estaba feito para que non É que é subíramos. unha animalada. E chegamos moi xustos tamén á última eliminatoria con xogadores que estaban medio tocados, como Robert, como había xente que chegou moi xusta a ese playoff, Santi Gegunde que se perdiu casi ese playoff, que era un dos xogadores máis importantes que tiñamos no equipo, e por un esguince de tobillo casi non xogou ese playoff. Chegamos xustos ao final e foi unha pena porque tiñamos 23, 22 anos casi todos, era como Era bonito, subimos Segunda B e igual nos afianzábamos aí, sabes? Sí. Incluso o Iago tamén, que era un trono moi xoven Esa doeu. Sí, doeu moito, verdad. Pero ano seguinte tedes unha nova oportunidade, bueno, ascende, quedades creo que terceiros, pode ser. Terceiros. E ascende directamente Bergantiños Racing de Ferrol ou como? No, ascende, Bergantiños non. ascende Racing de Ferrol na de Bergantiños primeiros. diante vosa. Sí. E despois, bueno, xogades ese fatídico playoff tamén, chega o Alavés B, outro filial. Outro filial. Debía estar Iago... Sí, Hasta eso as narices foi dos unha filiales. eliminatoria que se nos escapou a nós. É o ano que chega Brais Abelenda, Miki, Sí. Josiño, Josiño, Aitami, Sí, Aitami que mete 25 goles. por aí, Pisco, Aí Tavi Isco. Pereira. Acordades vos de Pisco, que Pisco. debutou co Depor? Sí, moi bo tío, Pisco, verdad? Sí, sí. Ese ano, esa eliminatoria tamén a remontamos, que empezamos perdendo na casa e puxémonos, eles con 2 menos e fannos un gol no último minuto, un golazo que nos... É que temos por aquí apuntado, claro, empezaste perdendo 0-1. Este partido foi En- no espectacular. partido de volta. Ese Remontadas, poñédemos 3-1 no minuto 85 e des 3-1. Aí estábamos xogando a eu central de dentro, carrileros que eran extremos, estábamos volcadísimos pa... Porque estaban con menos eles. E despois con 2 menos. Quedan con 9. Quedan Quedan con nove, ao nove. final. E marca vos E o marcamos central. dun golpeo do porteiro deles
que non presionamos ben aí arriba para que non golpeara e estaban todos os centrales deles arriba que medían un 90 Sí. todos. Acórdame que disputei eu con eles, imagínate. Sí. Ganaron esa primeira disputa e o que enganchou metió un golazo pola escuadra que Eso É que isto afúndevos é eso, que isto é un Claro, hostiazo, que sí, ten que ser sí. aparte un segundo ano seguido. moita crueldade, que encima sí. ese ano igual non era o mellor equipo do Compos que no que estuven, pero xugábamos moi ben ese ano, moi ben. Cada vez O sea, ca idea de Iago máis sí, fluida. sí, máis tiñamos consolidada. moita xente de bo pé ese ano. Ese ano habeu partidos de un dominio tremendo. Foi unha pena, É verdad? que pensas, tío, cando che pasa eso outra vez, outro ano máis, é que Pois a pensas, seguir- que pensas? a seguir remando, A seguir ou non sei, é que O que veo despois. No momento doe moito. Pero despois hai que seguir, non queda outra. Ti todos estes anos había algunha opción de que non quedaras no Compos? Ou era renovación ano a ano? Como era o tema? Ao primeiro ano renovei xa o momento. O segundo ano, despois de quedar eliminados co Salamanca, o Salmantino era dese momento, creo que o lunes xa me chamou Castiñeira, rollo, 20, porque ademais xa era 24 de xuño. Claro. Eso xa era Mercado aberto, Claro, Sí. xa era moi tarde. Sí. Dime, ven hasta o hotel de San Lázaro que temos que tomar un café. Xa me ofreciu o contrato xa ese día, Sí. o martes, despois de quedar eliminados. Ti nunca dubidabas, non? Eu dixenlle que sí, xa un momento. O ano seguinte un pouco igual, Casti non me solía dar moito tempo para pensalo. Sí que había equipos que me falaban e me preguntaron Algúnha opción por aí? Sí, sempre houve algunha opción. Ademais, cando estás Podes no saber, Samu, Compos, algún nome? Porque sería moi Eu pensar. algún que te fixera dubidar. o que mellor. podo decir é que nunca cheguei a escoitar ningunha oferta económica de ningún equipo. Ah. Pero mellor Sí. si algunha chamada de, oye, como está a Pois situación? o ano de ascenso pois chamoume Bergantiños, chamoume Cendán, tuve falando con el moito tempo, pero non chegou a facerme oferta porque eu xa lle dixen A que miña iba a opción, seguir no Compos. E sempre houve acercamentos, chamadas, preguntas, pero nunca Lógico. ofertas en firme porque tampouco dei pé a que soubera. Sí. E houve algunha vez así algún achegamento, algún contacto con algún club así medio random, non sei, de algunha liga estranxeira ou algo así? No. Nada, eso nada. Nunca. É que tamén nunca tuve opción porque como que di casi eu sempre renovei casi a semana. Claro. E os equipos eso mellor tamén E xa os ven, equipos xa saben. ven, o anunciase e tal, e tampouco é algo que nese momento desease Claro. firmar fora, porque eu estaba moi a gusto aquí, sabes? Iso que eras unha peza moi importante no equipo, poderías ter ofertas moi chulas. Sí, pero... por eso che digo, houve equipos que sí que me chamaron, que preguntaron, ou senón ao que me axudaba como representante, preguntas, pero nunca é que creo que nunca escoitei unha oferta económica de outro equipo. Creo. O sea, ahora mismo se a escoitei non me acordo, pero creo que non. Sí. Despois chega, por fin, esa tempada 19-20, chega a Covid, e con a Covid chega tamén o ascenso do Compos, no Compos que recordamos moito, ese equipo que fichades a Pablo Antas, Bicho, volve Primo, Soto, Jimmy, Pato. É un equipazo. Bueno, esa tempada foi todo moi ben, despois chegan eses playoffs, eu creo que é mellor falar directamente dos playoffs. Bueno, como viviste ese ano, máis ben? Bueno, ese ano a plantilla é espectacular. Despois en Navidad chega Bicho, si non me engano. Ou un pouquiño antes de Navidad, que estaba sin Sí, equipo. sí. Ese ano foi moi bo porque chegaron xogadores de un nivel altísimo, que nos deron como un pouso na categoría moi alto, e o playoff é difícil porque o playoff estamos entrenando en pleno Covid, nós solos, Sí. jugando amistosos entre nós, partidos entre nós, non podía haber contacto con outros, foron eliminatorias difíciles tamén. Toda a liga, Aparte era un fútbol raro eso, Sí, xa, era sí. extraño, campos Sí. vacíos, Y- eso Campos era... vacíos. toda a liga loitando cun Ourense Club de Fútbol de Fran Justo moi duro, que estabades aí, vos creo que perdedes ata os dous últimos partidos, Sí, eles tamén, que Sí? que sempre nos recordan, Amigo. compañeros que tuven e tal, Claro. que si seguira a liga que nos iban a gañar, e Eles pois tamén tuvestes dúas oportunidades, Tiñan bo equipo, tiñan un Sí, equipazo, Ourense Club de Fútbol. tiñan un equipazo, Gañades o primeiro partido do Barco na primeira eliminatoria, Balaídos, ademais recordo perfectamente, Sí. 3-1. Marca Jimmy, que tamén lles marcaron na liga, ademais, Sí. e Primo e Gabri Palmás. Sí, bo equipo tamén o Barco ese, Home, o Barco de marcalles, David Álvarez. viste, o gol, recordas o gol de David Álvarez, como fora?
Ahora mismo non me acordo do Se gol. che digo que foi de- un gol olímpico, Sí, Ah, sí. pode ser, sí. me cago sí. en tal, Sí, sí, sí. Bueno, 3-1. Era un equipazo eles, Era eh. equipazo, Sí, Barco, sí, de sí. Manolo Pérez, creo. Sí, moi sí, bo equipo. sí, sí. E pasades esa primeira, que a vos valía o empate, non? O empate. Na prórroga incluso había prórroga. Non había prórroga, era no, empate. Sí, sí, sí. Acaba o partido. Ourense CF. Como foi esa final? Porque mítica, Pois esa final teño moi bons recordos dela, porque ademais eu ese día encontreime moi ben, creo que fixen un gran partido, empezamos perdendo. Adri Castro. Eles saliron como miuras de que nos iban a reventar. Meteron gol, é verdad que a partir de aí foi un dominio bastante bo noso. Fomos bastante Como superiores. xogaba ese campus, Sí, hasta o gol de Pablo antes de penalti, a partir de aí, claro, eles tiñen que facer gol. Empezaron a chuchar ese partido, cando estábamos aí apretando, acabou xogando Pablo antes lateral izquierdo, porque tiñamos moito dominio Sí. ese día fomos. Eu creo que eu no campo sentínme bastante superior a eles, pero é certo que hasta o final eles Sí. tuveron, non? E fantasmas do pasado, Sí, ademais, eles teñen un penalti no minuto 100. Un penalti non, perdón, un córner. Perdón. Non recordaba, estaba No, dicindo, un córner no minuto 100, que eu Sí, acórdome de que ver subiu o porteiro que era Subiran todo, como era este? Cristian Campos ou algo Sí, así. acórdome, teño a imagen de pita ao final o árbitro e Baleato correndo hasta o medio campo celebrando así como un loco porque era un penalti, un córner Sí. que eles ademais eran Eles aparta balón parado, eran era un bons equipo, a balón sí, parado, era un equipo sí. moi forte, con Sí, xente sí, moi sí. grande. É un equipazo, Era un Ourense, equipazo, CF. sí, Hai sí. moitos que están agora no fútbol profesional, non? Sí, sí, sí. Estaba Pibe, Murilo, que Martín foi a Lamela, Finlandia, estaba, verdad que estaba. Martín Lamelas, Renan Zanelli, Adri que- Castro. Adri Sí, sí. Castro, Era un sí, equipazo. sí, equipazo. Era un- estás en o Germán Novo, imagino. Sí, sí, sí. Germán, No, Gerín no. Ainda non. Xogaba Renan e Casio no medio. Casio tamén. Foi o verdad que fixo o era penalti dúbidas. sobre Brais Abelenda que non sei por qué non xogou titular. Sobrá que preguntar yo a Iago. Ti nunca preguntastes por que non xogou Brais Abelenda que era a figura goleadora ese ano, porque Primo non estaba marcando tantos goles. Creo que chega tamén en inverno ou así, Primo. Estuvo lesionado tamén. Primo creo. lesionado. chegou en octubre, porque Claro. viña de xogar en Islandia. É verdade, Sí. estuvo en Islandia. Outra boa aventura. Sí, foi raro. A verdad que Brais non xogar titular porque era como o equipo, o sea, o xogador máis top seguramente Ese dese ano, equipo. cuidado, Sí. Tamén é verdad que xogou Hugo San Martín, que era un xogadorazo criminal. Correcto. O sea, que tiñamos, o sea, era que Era tremendo, sí. era tremendo o equipo. Pero sí que foi raro. Que non vos quedastes un pouco na charla mirando así en plan. Sí, pero bueno, eso as decisións dos Había moita entrenadores confianza, son había moita deles. confianza en Iago tamén, non? Sí, Al Iago final- hai que respetar o que el decía e Brais entrou e foi diferencial cando entrou. Sí. Así que ao mellor tamén Iago buscaba eso. Claro. Pode O ser. sea, non A toro pasado, queda eso, bonito. eso habrá que preguntar. Saleu ben. Sí, Sí, sí. sí, E o ascenso, joder, imagino cun alivio, non? Como se Parte celebra de eso? alegría, alivio tamén, non? Por conseguilo, por fin. Sí, a verdad que foi un estábamos lo desexando, era o terceiro playoff para moitos que estábamos aí e tiña que ser e a celebración foi un pouco porque era pleno Covid. COVID, Co Covid, claro. acórdome de chegar a Santiago e non era pleno COVID e despois do apóstol, porque era o día do apóstol, o sea, xa non había festa. Claro. Fomos a un pub que era o Corzo, creo que se O chamaba, Corzo? que cerrou. Eu non sei cal é. Era o único que estaba aberto en todo Santiago. Eu a Está polo sí, centro. agora cerrou, fai pouco, pero, Sí, sóname. pero Vale, sí. pero celebrámoslo ali, nós solos, que iso é un pouco a pena que me queda de Xa, sin a Xa. xente. sin de xente, Santiago, sin da celebralo afición. sin xente. Ademais Santiago ibase petar de peña, claro, sí, verdad. claro. E celebrámoslo ali e eu acórdome que estaba tan emocionado que cheguei a casa ás, non sei que hora sería, ás 9 da mañán ou así. Pasou de volta. E en vez de dormir, vin o partido repetido. Ostra. Escribín yo a uns amigos meus si estaban por aí e fun a tomar algo. Sin dormir. Sin dormir, tuve en 48 horas casi sin dormir. Pero, Qué colgadazo, pero pispao todo o tempo. O sea, eu disfrutei. Bueno, aunque así un merecido. Fun a tomar un vermú, fomos pa playa cañas toda a tarde, despois fomos, tuve en casi 48 horas. Sí. E despois, esa experiencia xa segunda vez, tamén un ano raro porque os campos estaban tamén vacíos, pero xogades en Riazor, ese partido en Riazor foi a máxima, quizáis eso, o estilo Iago Iglesias viuse aí máis reflexado, expresión non? de- Exacto, era a palabra que non me saía. Sí, eu creo que ese ano a nivel de fútbol de xogo creo que fui o máis top hasta ahora dos anos todos que levo. O sea, ese ano daba igual quen xogara,
é verdad que Iago sí que tiña o seu 11 tipo, Non cambiades casi o equipo. pero non cambiamos nada. Entrou Juanpa. De feito, un pouco que chegamos a acordo co club, porque nós perdonamos cartos do ano do COVID, perdonamos creo que un mes ou dous, e despois tamén unha prima de ascenso que tiñamos firmada, tamén ca condición de que nos deran continuidade a casi todos. Eu acórdome de estar nesas reunións como capitáns, non eran reunións fáciles, porque para o club era un momento moi difícil, porque non había partidos, non había nada, e os xogadores estábamos na casa sin cobrar, íbannos pagando así como podían, porque tamén adestrábamos na casa, sabes? Perdonamos un pouco con esas condicións, solo viñeran creo que 2 ou 3 fichaxes ese verano. Juanpa, Matías Vesprini, Sí, que eran fichaxes de, sí, do 11 titular un pouco de terceira tal, o que cambia é que entra Juanpa e creo que salgo eu, se non me engano, porque me lesiono na jornada 1. Sí. Entra Juanpa e salgo eu, e fui cando Pablo antes pasa a ser pivote, que Espectacular. Ese ano terrible. O sea, eu era dos meus millores amigos no vestuario, dicía que, bueno, teño que entrenar duro, e cando me meta, intentalo. Pero é verdad que xogábamos Pablo Antas, Bicho e Brais Abelenda. E ti tamén, era ese tribote. Eu entraba casi, entraba sempre, ou xogaba titular, pero o 11 tipo era ese ano foi espectacular. Ese ano xogábamos de memoria. Fala moi ben tamén do equipo, bueno, do nivel que había en terceira tamén, non? Porque ao final subides de categoría, pero o equipo é prácticamente igual e non se acusou para nada. Sí, había un nivel de equipo altísimo. O sea, ese equipo de terceira en segunda vez ou segunda red de ahora, pues sería un equipo para quedar campeón de liga. Claro. O sea, sin duda alguna. Que tamén ten o mérito facer un equipo sin terceira, sabes? Do que no fixo, claro, que iso é unha barbaridade. É como senta gañar en Riazor a Claudio Bobí, 0-2. Ese día foi un espectáculo. Eu acórdome que eu fui un suplente ese día, pero cando entrei ao campo, que foron 6 minutiños que xogaches ou algo así. Xoguei pouco, pero que creo que foron 6 minutos ou 10 minutos dentro do descuento de posesión. O sea, de que lle metemos un baile tremendo. Estaba tocado o Dépor, Sí. Estaba mal o Dépor daquela. Miki, ese ano saiuse. Sí, todos. Ese ano... Marcar a Miki ali, non? Sí, e Brais. A Brais. Brais sempre lle mate o Deportivo, sí. Ten algo contra eles. Ese ano falouse moito de que o mellor fichaba polo Dépor. Sí, sonara moito. Había que falalo con eles. Un xogador que é moi infravalorado, porque é un xogador que é espectacular. Xa... Eses anos era para dar o salto casi esta segunda división. É que parece raro. Deu no Miki. Sorprende, a mí sorprendeume que Brais eses anos non pegara un salto, non pegara algún que iba a chegar. Sí, eu creo que tes que ter a fortuna de que, pois tamén como tuvo Miki, de que teñas esa oportunidade que xa den, e Brais pois non a tuvo. Pero a nivel de xogo era un xogador super diferencial. Por poñerche un exemplo, eu era un friki de fútbol, de entrenadores, de esas cousas, e eu cando nos entrenaba Iago, chegaba a casa, eu sempre son dos que me gusta que os xogadores sean ganadores. Eu apuntaba para o meu futuro de quen ganaba os partidillos dos entrenamientos. Ostra. Todos, os reducidos, os partidos do fin de semana. Aparte estaba sacando nivel 2 de entrenador, UEFA, creo, ese ano. Creo que non perdí en todo o ano un partido, Brais. En todo o ano. Ganador. O sea, parece increíble. Brais e Pato creo que eran un cosa sin xeito. Creo que eran primeiro e segundo. Daba igual con quen os meteran. Sí, daba igual con quen os meteran. Porque Pato tamén ten pinta de ser outro competidor nato. Competidor nato. O sea, nos reducidos o seu equipo era raro que non ganara. O sea, era como que te tiña aí que tiñes que apretar sí ou sí. Creo que eran primeiro e segundo na lista que teño, se non me engano. Tiñes a túa propia lista. É que eso non se fai, claro. É curioso eso. Eu facía, sí, porque me parece moi importante. Sí, é interesante, sí. A xente que é ganadora sempre. Ao final é un pouco o exemplo dos que son os líderes, os que poden ser os líderes do vestuario. Sí. Joder. E despois ese ano é a putada, entre comillas, porque facedes un gran ano, pero dáse ese descenso tamén, entre comillas, a segunda red, porque, bueno, é esa reestructuración de ligas e estades no grupo de... Descenso, entre comillas, pero ao final é un descenso, porque é perder unha categoría, non? Sí, e como se viviu ese momento? Algo difícil de explicar, porque é complicado. Porque estábamos facendo un ano moi bo nun grupo de segunda B, que eso era un auténtico grupo de Dépor, Racing de Ferrol, Pontevedra, esos equipos todos, despois na seguinte Numancia,
que o Numancia baixe con vos. que era raro, porque claro, estábamos facendo moi ben, pero creo que por 2 puntos ou por 3 puntos nos metemos na fase de que xa estabas en primeira ref. Sería histórico eso, Claro. Despois na seguinte fase, pois é cando o Depor empeza a facelo ben, a segunda fase, pois é como que pola conta que lle tamén tiña. o equipo era como que a liberación de non volver a terceira, e a segunda fase costounos moi. E a segunda ref tamén é un pouco incógnita, non sabías... Non sabías o que iba a ser tampouco moi ben. Sí. Pero imagínate o Deportivo, o Racing de Ferrol descendendo a segunda ref. Sí. Era raro. E de feito fomos a Zamora ese ano e claro, o Zamora valía o empate para meterse no grupo de arriba. E a nós o empate librábamos de abaixo. Pero tamén ganando metíamonos no de arriba. Era como unha decisión de e tuvemos 10 minutos que non se xogou o partido. Claro. Estaba aí non sabes casi nin que facer. Non sabíamos que facer ese día. E ese é o primeiro ano en segunda ref? Porque marcha Iago. Ti non dubidaches aí seguir? Como foi o tema? Eu tiña dúdas, si che son sincero, porque un pouco ou seguía Iago ou eu un pouco Iago eu sabía que el quería cambiar de aires, pero eu xa levaba 6 anos con Iago. Claro, e ademais levaba 5 no Compos e un no Noia, e tamén igual necesitaba un cambio de aires para ver outras cousas tamén, sí, non por cambiar Iago, un pouco para min Iago é todo, eu estou no Compos gracias a Iago, a miña maneira de ver o fútbol vai un pouco encaminhada a Iago porque me gusta a maneira que ten de velo, sí, pero necesitaba outras cousas. Como foi a despedirte de Iago? Pues, como que te despides dun familiar, non? Porque o sea, é como foi o meu jefe durante 6 tempadas, 6 tempadas moi boas, e despediuse no vestuario, se non me engano, e despois, pues, claro, eu sigo tendo contacto con el, sabes, a día de hoxe, e espero seguir tendo toda a vida, porque a nivel futbolístico foi o que me dou, pues, poder estar aquí tanto tempo, e vou estar agradecido sempre. Pero sí, foi unha despedida rara, porque eu tamén estaba un pouco cansado del, supoño que el de nós tamén estaría cansado, porque ao final a confianza e o tempo, sí, eso desgasta. Sí, pero aínda así, que sei, despois ver a todo o pasado e digo, pois non pasaría nada por estar 10 anos con Iago. Claro. Temos aquí de feito unha pregunta de Celso TC que me parece moi difícil, que di que foi o mellor de ser adestrado por Iago. Buah. É complicada, sí. É dificilísimo esa resposta. O mellor, que destacar así, pois un pouco a súa metodoloxía de traballo e un pouco o feedback que dá nas tareas, porque é un entrenador que ten as súas ideas moi claras e fai que ti as teñas así de claras tamén. O sea, convéncete para que seas capaz de facer esas cousas, e como dirige as tareas e como te leva a eso fai que o sintas ti, que o domines e que seas capaz de leválo á práctica despois, porque eres capaz de xogar casi de memoria cando estás con Iago. A nivel xogo posicional creo que é un entrenador de primeira división. Sí. E además ese ano marchan moitos compañeiros do núcleo do Compos, ese ano quedades oitavos fora de playoff, con Rodri Veiga de míster, non sei como vivistes ese ano, bueno, foi complicado, imagino. Sí e non. A ver, ese ano tiñamos unha auténtica equipazo. Pablo Durán, que arriba, para par, no medio fichades a Fer Beltrán, a Jordan Domínguez, aparece Roque. Sí, fuíseme o nombre de outro que tiñamos arriba que foi a Algeciras, se me foi o nombre agora. Ai, a min tamén, a verdade, ahora mismo píllasme. Tiñamos un equipazo tremendo, tremendo. Empezamos, creo que hasta a xornada 14 ou así non perdemos. Creo que empezamos como avións. Moi ben. E despois, pois, non sei, non as cousas non funcionaban, tampouco no vestuario había un feeling que como outros anos era como unha plantilla moi nova, que cada un iba un pouquiño ao seu aire, e iso fixo que a temporada se fora difuminando un pouco, e de feito estuvamos a punto de estar en posicións de descenso. Ascendo Pontevedra con Soto e Brais a Belenda. Sí. Duro, non? O sea, duro non, sino imagino que Brais era un dos teus mellores colegas e alegre por él, pero joder. Marchen para ascender noutro equipo, nun veciño. Sí, a ver, é difícil de entender que Brais fora a segunda ref.
Moi difícil. Porque pero é verdad que eu son é o meu mellor amigo e era a mellor opción que tiña, sendo sinceros. Creo que Pontevedra apostou moito por el. El ali en Pontevedra, a verdad que se sinte super a gusto. De feito, ahora quixo volver. Xa ves. E tiña outras opcións. El quería volver a Pontevedra. A ver, nós tiñamos un equipazo e ves a subir a Pontevedra que tiña un equipazo tamén, con Charles, Rufo, Raixa Belenda, sí. Romai, que era un equipo tremendo. Bueno, que ibas a facer? Aplaudirlle e punto. O ano seguinte, outro ano máis en segunda ref. Este ano sí que tocades playoff. É o ano que chega Fabiano. Queremos facerche a pregunta de por que crees que votaron a Fabiano? Porque é algo que a xente aínda hoxe en día non é capaz de que está o equipo segundo, non? Ben posicionado, a xente pasou, máis ou menos contenta. O xogador, entrenador histórico tamén, ao final foi xogador histórico do Compos, sorprende. Sí, eu creo que aí debería haberse, cando votas a un entrenador que vai segundo, deberíase haber sido máis claro. Eu creo que con Fabiano prácticamente estábamos todos moi contentos, os xogadores, eso é unha realidade. Os adestradores, os entrenamentos a veces, pois, bueno, non eran os millores porque era un pouco a antigua usanza de titular suplentes, diferenciaba moito, e claro, eso hai xogadores que non o levan tan ben. Pero o equipo andaba, ese equipo era un auténtico equipazo. Mario Rodríguez, sí, Cisano, Darío Germil, Jordan, que tiñamos un Damián, cando Ben Crespo, sí, Ricky Mangana, os que xa estaban. Sí. O sea, con Fabiano non houve ningún problema, cero. De feito, os que máis tempo levábamos íbamos con Fabiano a muerte, porque el era un tío que sentía que non regalaba nada, pero bueno, aí houve trifulcas internas con algún compañeiro e con algún directivo que Fabiano se metiu, que non sei por que se metiu, sinceramente, ainda a día de hoxe non o entendo, e creo que era algo que non podía seguir porque podía acabar mal. Eu creo que por eso se toma esa decisión, porque eu creo que a Fabiano non quería votar nadie, sinceramente. Eu creo que non é o momento de decir esas cousas, pero Fabiano nese caso equivocouse. Creo que se fiou de xente que non debía fiarse. Os xogadores estábamos con Fabiano, porque o rei era, o sea, el non era un entrenador pois como o Iago, por exemplo, de entrenamientos curraos, de levarte a tal, era un entrenador máis que nos daba moita máis libertad, que os xogadores éramos os máis importantes. Eu con Fabiano creo que xoguei en 7 ou 8 posicións. O día que o votaron, os capitáns mismo nos metemos no seu despacho para despedirnos dele e desearlle o mellor, porque el con nós portouse moi ben. O sea, con nós que non fixo nada malo con nós. Houve problemas que nun vestuario non debía haber, e creo que foi eso que o levou a que o despedisen, porque o sea, creo non, foi eso. Eso creo que no seu momento o club tiña que haber sido máis coa xente, non? Para que a xente entendese. Sí, é verdad que tiña que ser máis claro, porque eso, eu creo que Fabiano se equivocou de a quen lle facía caso. Creo que eso é o error. Porque cos xogadores non houve problema ningún, ca maioría, con algún sí que houve, porque é o que estou dicindo, non vou decir nombres, pero fixose moito daño a xente que levábamos aí moito tempo, e rajouse moito de que o votáramos nós, e nós estábamos con Fabiano. O sea, Fabiano aos capitáns e aos que levábamos tempo aí tratounos espectacular e tiñanos moita estima, e nós el tamén. Nós despedímonos dele o último día, ele estaba dolido, e eu creo que na súa casa, pues, seguramente se Fabiano non fixera o mellor ou non se fiara de quen non debería, eu creo que a día de hoxe igual estaría aquí, xa ves, sabes? Porque despois chega Juan Carlos Andrés, Cardeñosa, Tesibo tamén, quedades cuartos e caedes en playoff contra ese Tarazona, gañando 3-2 na casa e despois 2-0 fora. Imagino que tamén non contabades con caer, ainda que Tarazona olliño, Sí, esa eliminatoria, bueno, con Juan Carlos Andrés sí que fixemos un cambio de mentalidade boa, é un entrenador que tuvo pouco, pero que a min que me marcou moito, a súa maneira de xestionar todo e de transmitilo tamén,
un entrenador que me gustou moito. Non chegaba con unha papeleta fácil tampouco. Sí, non era nada fácil. A parte viñamos dunha, claro, botaron a Fabiano, viñamos un par de resultados malos, botaron a Fabiano, ese tempo que non encontraron un entrenador perdemos cuarenteiro, viñamos nunha dinámica fea, e creo que nos dou ese plus de darnos nivel. Foi unha putada ese playoff que... Para ti especialmente, porque Sí. chega a primeira lesión grave da túa carreira, recordo que eso fora durísimo, por encima de perdes a ti, perdente para casi media tempada seguinte. Ti como viviches psicolóxicamente tamén a lesión? Como foi ese proceso? Foi difícil, moi difícil, porque eu noto que se me vai a rodilla, pero era minuto 10 ou 12 do partido, e eu digo, levanteime, noto que me vai a rodilla, digo, e digo yo ao fisio, mira, véndame que non me vai a rodilla para atrás, o sea, ponme un vendaje que a rodilla non vai para atrás. Facía un calor tremendo, 30 graus, os vendajes movíanseme e tal. Salín ao campo e xoguei creo que 20-25 minutos hasta que se me volviu a ir a rodilla. Pero eres un animal, Sam. Notei que se me iba e aí xa dixen, que pedir o cambio. Que a mala suerte que ese playoff que tuvémolo na casa tiñamos a eliminatoria ganada, escapóusenos e alá perdémola no último minuto, que nos doiu moitísimo. Eu ese viaxe de volta vin tirado onde teñen para dormir os condutores, ca rodilla vendada. Ao día seguinte chego a San Lázaro a que me vexo o doutor. Sabías o que era? No, porque a miña rodilla non estaba nin inflamada, nin E nada. aparte para xogar, eso, se xogando e tal, claro. Sí, ni me doía. Que cousa máis rara. Suele doer, non? Sí, o doutor, cando me acolliu, xa dixen, liquidado. Porque vin que bailaba a rodilla para todos os lados, xa acórdame que estaba o doutor Casti máis eu, Casti agarroume e dixeme, estate tranquilo que ti vas a seguir aquí. Joder. O sea, eso... Esa seguridade. Sí, eu acórdame que cheguei ao coche, escribín un grupo que teño de cando entrenábamos xuntos no COVID de Pato, Antas, Baleato, Casas e eu, sí, que éramos o grupo aí tal, e digolle, rompín o cruzado, non me chamedes de momento que non estou tal. E empecé a chorar no coche como... Bueno, me escribín a miña moza primeiro, e despois a eles, Foi un golpazo, aparte, claro, chegaba nun momento Sí. para ti moi importante como futbolista. Cando os tíos 26, 27, por aí. Sí, por aí tería 27. Que ao final é ou sí, por aí. unha época importante, joder, tens que estar parado. 27. 27. A miña edad actual. Un Sí, golpazo. era o mellor momento, a verdade que Sí. encontrábame moi ben. Ese ano xoguei moitísimos partidos, Sí. estaba a un nivel bastante alto, encima nun playoff que acababa o contrato, que bueno, é un momento E difícil. como son os momentos despois, os meses da lesión? Que pensas? Bueno, no momento penso en recuperarme, porque eu chego a un acordo co club de que non vou a ter ficha hasta enero, e polo tanto eu tiña que estar en enero disponible, porque senón perdíamos o ano inteiro. Eu tomo como isto é un momento de meterlle caña, eu acórdome de facer adestramentos de luns a viernes mañán e tarde como unha bestia todos os días, 4 horas, 3 horas mañán, 3 horas tarde, 4 horas a veces. Iso era unha cousa sin xeito. Chegaba os domingos e non me apetecía nin o sábado sair de festa. Pero de cabeza ibas ben, non? Quero decir, estabas forte para recuperarte e tal, non había momentos de baixón. Sí, eu creo que o peor momento é ao principio, cando te operan. Opereime un martes 13, que chamou o doutor e dime, teño dúas opcións, martes 13 ou 27 de junio. E eu dixenlle martes 13 para diante. Canto antes. Sí, sí. Operoume e saliu todo ben, e a miña rehabilitación, teño que dicir que foi ideal. Como me levou o club, de que me dou todo para que fora ideal, e eu tuve unha sorte tamén que non me dou a lata ninguna a rodilla, porque hai xente que fai o mismo que fago eu, como fui Crespo, por exemplo, e tuvo moitos problemas na recuperación, e fixo exactamente o mismo que a min. Eu fui todo ideal, e é verdad que aí vexo un pouco o fútbol de outra perspectiva, de decir, hai que disfrutar o fútbol, que hasta aí eu era como que estaba moi centrado e é moi metódico, non sei que era, e agora vexo un pouco de que fútbol hai que disfrutar do día a día, e que cando estás ben, cando máis tens que disfrutalo. E
E aí cámbiame un pouco a visión hasta que en enero, aos 7 meses xustos, creo que volvín a xogar. Xornada 18, non? Xornada 18, o equipo sexto contra o Marino de Luanco. Sí. Aquí en San Lázaro, 0-2. Sí, estaba Mitchell, acórdame que me dixo 1 ou 2 semanas antes: si te ves preparado, fago che ficha. Díxome así, buah, eu eso foi como un alivio. Ademais deran baixas ese mercado, e eu estaba un pouco hasta nervioso, sabes, de decir, que pasará? E non tes medo cando volves da lesión? Non estaba Casti. Non estaba xa Casti. Creo que non, creo que non, que estaba empezar a Manel e non estaba Casti, que era como estaba que Mano Barreiro por aí. Sí, era como o meu claro, o que mo dixera, sabes, non estaba Casti, e eu digo, buah, verás. Que agora eu estaba nerviosísimo, eu entrenaba todos os días como un animal para estar facía entrenos a parte co preparador, con Cano, eu solo, para decir, eu teño que estar en enero. Non me podo perder o ano inteiro. E así foi, tamén estou moi agradecido a Mitchell que quixera facerme ficha. Sí, pero acabas como un animal porque acabas titularísimo, non logrades entrar en playoff, pero ti titularísimo nas últimas xornadas de Liga. Sí, o sea, espectacular. Fago 3 goles nos últimos partidos. Sí, acabei a temporada moi ben. Tamén creo que un pouco por ese traballo que fixera. É verdad que cando chegou Mitchell, cando volves a xogar, como que chegas moi ben e despois xa, claro. É como chegas moi ben e despois hai como unha llanura aí que estuve sin xogar e tal, pero tamén porque me costaba, claro. Porque era difícil entrar, doían unhas pernas e non aguantaba os esfuerzos. Bueno, eu creo que non se debería xogar aos 7 meses, ainda que eu xogara aos 7 meses non se debería xogar. E non tiñas medo ao principios de poder recaer, ou si non tes medo, porque claro, levas 6 meses ou 7 ca perna colgando. Tiña medo moitas veces nos adestramentos, porque entrenamos nun campo de césped natural en enero, diciembre, noviembre, cando volvín estaba medio embarrado, blando, claro. Tal, aí sí que tiña medo. Ahora, si no momento que empezaba a competir, olvidábame, o sea, non me acordaba a rodilla. Nos entrenamentos sí, había momentos de choques de tal, aí sí que tiña dudas, e creo que os entrenadores tamén o vían. Normal. Por eso a veces non xogaba. Claro. Eso é así. Claro. E despois, bueno, pasamos xa a unha tempada para esquecer na historia do Compos, como foi a tempada pasada, ano do descenso. Empezades con Antón Permuy, un ano a priori, joder, ilusionante. Con moitas expectativas había. Sí, ao mellor deso tamén, pois... Mellor máis das que debía haber, se cadra, non? Ou que? Sí, a ver... O Compos sempre ten as expectativas moi Sí, altas. cando estás no Compos en terceira división, segunda ref, tens que estar arriba solo por infraestructura, porque o campo de onde entrenamos é de primeira división, onde xogamos igual, e había tamén xogadores de nivel bo, sabes? Si que era unha plantilla moi xoven, con xente tamén con pouca experiencia na categoría, que era un pouco moneda ao aire de si empezamos ben, igual somos rodillo, porque a xente tiña patas e tiña talento. Si empezamos mal, igual hai dudas, porque esas situacións hai que vivilas. Tiña desa parte tamén veterana do vestiario, é dicir, había unha mestura, non? No equipo, estaba Manu Barreiro, Pablo Antas, ti ao final dentro do vestiario do Compos, a pesar de que aínda tiñas 29 anos. 30, xa os teño. Antes, o ano pasado tiñas 29. Sí, correcto, é verdade. Tens razón, perdón. Digo que, joder, era unha mezcla. Sí, a mestura non era mala, así que había ao mellor certos postos que non os tiñamos ao mellor moi ben cobertos como as bandas ou así, pois tiñamos poucos xogadores para eses puestos, pero a plantilla era boa. O sea, había xogadores bons, había xente boa, pero tamén é certo, entras nunha dinámica que as cousas non che saen, que nos costaba ganar, que é unha pena porque o vestuario era moi bo, O ano pasado había un vestuario espectacular, con xente super implicada, moita xente da casa, que iso tamén fai que doia máis. Non foi nada que digamos que se vía vir porque pasaba algo dentro do vestiario, por eu que sei, todo o contrario. É raro, non? Mala dinámica desde o principio, non ganas as cousas. Sí, parecía que as cousas non saían, non tiñas esa confianza tampouco. A segunda ref é super igualada. Si tes unha dinámica un poquinho mala, méteste no pozo. Si tes unha dinámica un pouco boa, méteste en playoff. As cousas, pois,
estaban aí, que a veces ganábamos, a veces perdíamos, estábamos aí nun... E pode que fose un golpe tamén a marcha de Permuy. Sí. Como vivistes eso? Como Crees que foi? acertou o club realmente con eso? Porque Porque tampouco estabades tan mal, non? Creo recordar, non me acordo. Sí, estábamos... Estabades en descenso. Metéramonos esa xornada, me parece, que perderamos co Rayo Cantabria, pode ser. Pode ser, pero as sensacións non eran tan malas, non? Eu non me, o sea, eu paso mal cando botan a un entrenador. O sea, porque eu sinto que tamén é culpa dos xogadores. Sí, claro. É así. Non estou moi a favor dos despidos dos entrenadores. Eu creo que ti tes que facer unha plantilla, tes que facer un corpo técnico e darlle continuidade. Punto. A partir de aí, se hai problemas ou a final de temporada necesitas un cambio porque tal, eso vese, eso percíbese. Eu seguramente non houbera votado a Permuy porque adestrábamos moi ben, competíamos bastante ben, así que nos costaba ganar partidos, pero competíamos bastante ben e non se sabe, tamén os directivos cando fan eses cambios non o fan a mal. Exacto. Eles queren que se fagan os cambios para salvar o equipo, porque eles están poñendo da súa parte aí tamén, sabes? Non creo que fora a Permuy todo o mundo quería, tanto o club porque viña do xuvenil. é un home de casa ao final. Sí, cando se toman esas decisións, pois sempre se toman así, e non sei que pasaría, pero foi unha pena, verdad? Claro, ao final, a parte traise a Luisito, que é como cambiar, darlle a volta a todo, non? Non sei Sí. se por... Como viviste esa chegada motivo de axitar un pouco de Luisito? Supoño que buscarían iso tamén, dar un cambio para ver si Luisito é un tío con moita energía, con que dá moito e que igual buscaban iso. Era a túa primeira vez con el, non? Sí, Seguro que escoitaches falar del, pero era a primeira vez que o coñecías realmente. Sí, nun eu tiña xa contratara con el porque Luisito quixérame firmar po Arosa un ano, si chamárame Cando estaba no Arosita, cando estaba no Arosa, tiña boa relación con el, teño, fui, o sea, un tío que vos xa vistes aquí. El aquí deixou moi claro que quería adestrar o Compos. Eu non sei se alguén na directiva do Compos escoitou ese podcast. Ele é un tío de carácter, un tío que apreta, que a súa energía transmite, pero non se deron os resultados. Non se deu. O sea, eu creo que un punto clave aí foi o partido de Avilés, que a parte remátame a mí, estou xogando de central, no, íbamos ganando e meternos 1-1 no 90 e pico. Estou eu marcando a Javi Cueto e remátame aquí arriba. 2-0 contra o Ávila fora. Contra o Ávila, sí, eso foi de Víctor Valdés. Eso xa foi con Secho. Exacto, perdón. Eu creo que ese partido foi un pouco punto de inflexión, porque de gañar aí igual collemos unha rachiña un poquinho boa. Ele estaba convencido de que se non chega a votar, que despois que iba a facer. Sí, podría ser, porque as dinámicas cambian dun día para outro. Eu creo que ese día de gañar o Avilés, además un equipo de playoff, igual nos iba a dar un subidón, escapousenos no 90 e pico. Eu ese día non dormí toda a noite. O que cambia, unha pequena acción, un minuto, toda a tempada, sabes? Sí, pero bueno, eu de Luís non teño nada malo que decir, é verdad. O vestiario que acolleu no ben, o sea, sí, porque ele é un tío, aínda que parece que non, é un tío moi cercano. Sí. Métese no vestuario, vacílate, sí. pues, algún insulto así motes. pero algún insulto así tal. Gustalle motes, por exemplo, a Marquitos tiño criminal, sí, porque por iso se que é calidoso, sí, con Marquitos quentábase moito e tal, pero tamén lle quería moito a Marquitos, levábase moi ben. Eso, os resultados non se deron e eu non podo falar mal de... Ti non tiñas mote, Samu? No, a mí non me puxo ningún, a verdad. Raro. A Hugo Matos? A Hugo Matos xa... Pollería uns cuantos. Eu creo que Luisito, se pudera coller a Hugo Matos polo peito... Sí, no. pero bueno, Luisito, non se deron os resultados, pero no día a día tamén foi bo con el. Despois chegou Secho, xa ao final, por ese final de Liga, que a min dame sensación, non sei, volver outra vez a un pouco un modelo parecido ao de Permuy, pode ser? Sí, moi parecido, de feito volvemos un pouco a eso, a xogar como parecido a como xogamos con Permuy e a diferencia é que conseguimos resultados, o sea, gañamos e a pena, a ver, chegou nunhas condicións que era casi ou facer pleno ou casi non te salvabas. Había confianza, o equipo andaba, o equipo iba ao que Secho quería, Secho transmitió ben,
O primeiro día patamos en Llanera, pero xa merecimos máis, despois gañamos, o equipo andaba e o equipo tiño aí. A putada foi o día ese de Ávila que tamén tuvemos as ocasións para gañar e escapousenos ante un moi bo equipo, que o Ávila era un moi bo equipo. E eu ese día xa era o descenso. Como viviches? Tivo que ser un dos peores como xogador do Compos, non? Como xogador do Compos, o viaxe de volta de Ávila foi o peor. Iso foi porque xa aí xa pasabas a non depender de ti. Aí xa a última xornada, ese día volvemos todos, estábamos moi jodidos, todos. Ese día, bueno, temos que xogar co Valladolid, pero ese día é o... Sí, xa se sabía, non? Ao final xa se sabía, non? Sí, porque despois xa non dependías de ti, xa podían pasar moitas cousas, e ese día foi o día máis triste de todos, e o lunes, acórdame que Sacho nos animou moito, falou moito con nós, quería que tuviéramos enerxía para o último partido, creo que o último partido merecemos ganar, de sobra. Sí. Pero bueno, ainda que ganásemos, houve un momento no partido que acórdame que entrou Trasi, e pregúntolle como vai o Escobedo, creo que era. Sí, Escobedo. E dime, fai así e dime, gaña 3-0. Eu estaba no campo, empecé a chorar, empezou porque xa di, buah. Máis na casa. Despois xa era como decir, buah, pois xa está feito. É que era terceira, o Compos non é... Claro. Co difícil que é subir moitas veces. Como foi despois? Porque ti eres un dos poucos deste ano que segue no equipo. Como foi esa reestructuración do equipo? Ti dubidaches? Foi unha renovación tan rápida como a sempre ou foi máis... Non, foi a máis lenta de todas. Sí, duvidei no moito. O sea, eu... Acabou a temporada, reunínme con Miguel o primeiro día, as primeiras semanas que nos fui chamando un a un para un tema finiquitar un pouco os contratos e arreglar todo. Eu que lle pedín a Miguel é que aínda non sabíamos se quedaba Sacho. Claro. Eu dixen, o que lle pedín foi pase o que pase, que o sea, se queredes que quede ou non, que dádeme un mes para pensalo ben, o sea, para estar tranquilo. Encima eu tiña exámenes da carreira, empecé a estudiar, salir a correr, tal. Que estudias, Samu? Que estudiaches? Psicología, quédame asignaturas sueltas. É como deixade un mes para min, por favor, só pido eso. Aínda que sea para decirme que non me queredes para o ano siguiente. Dixen así, o sea, que o vería o máis normal do mundo, sabes? Encima ese mes empeza xa a decirme moitos compañeros que non quedan, que se van, que o vestuario non quedaba nadie, sabes? Eso no. Era... Ti, Crespo e Trasi. Trasi, sí. Claro, empezan a virche esas noticias, tal, eu tiña moitas dúdas. Eu digo, buah. Encima, sabendo que este ano tens que ganar todos os días, senón... Sí. As críticas veñen por todos os lados. Ainda gañando. Ainda vas líder e tiñes que sacarlle 9 puntos ao segundo a estas alturas. Bueno, Sacho contacta comigo despois de un mes e 2 semanas ou así. Cando sabemos que Sacho vai confeccionar o equipo, que vai dirixir tamén. Sí, pregúntame a idea, o sea, como entrou comigo pareceume tremendo, porque díxome si veste con forzas para seguir aquí, Sofía, o sea, non me fixo oferta ni nada. Eu digolle, mira, eu creo que sí, o sea, sí. Díxome, mira, explicoume como iba a ser o proxecto, que era o que quería el, como iba a facer todo, tal. A verdad que me pareciu unha idea tremenda, porque eu ahora estou nun momento da miña vida que eu quero adestrar ben, quero traballar ben no día a día, eu quero que o día a día sea bo. Creo que con Sacho o día a día é moi bo. O nivel de traballo é profesional totalmente. Eu quería eso. E despois foi cando me dixo que el quería que continuase, pero despois da charla toda, o sea, falamos e tal, e despois é cando me dixo que quería que continuase. E dixen, bueno, unha das cousas tamén pelas que quería quedar era que quedara Sacho, porque creo que é un entrenador do que pode aprender moito de cara ao futuro e no día a día. Creo que é un entrenador espectacular, e eso tamén era un pouco que me chamaba, que quedase Sacho, que o proxecto fora ambicioso, creo que é ambicioso. Sodes casi unha selección. Sí, é moi ambicioso. E aí pois foi cando lle dixen que sí.
O sea, non hai máis volta. O sea, non fixeron unha oferta e dixen que sí. E cal é a mensaxe que vos envía Secho? Imagino que, a ver, desde o vestuario hai que ascender, non? Porque non ascender sería un fracaso, realmente. Non me gusta a palabra fracaso porque É unha palabra complicada. Sí, se o intentas e pos todo de ti, a veces pode que non te salgan as cousas, pero o equipo ten que pelexar polo menos hasta o final polo ascenso e o obxectivo claro o ascenso. Ti que crees? Non hai volta. Sí ou non, simplemente. Que crees que sí? Eu creo que sí. Pero, o sea, temos que o equipo está feito para ascender. Para ganar a Liga. Para ganar a Liga, sí. Para ganar a Liga está feito. Secho é bastante autocrítico con eso. Creo que traballa para que eso se dé así. Con todo isto, xogamos contra grandes rivais. Quen é o rival ao que máis, bueno, respeto lle tedes? Eu creo que hai que ter yo a todos. Eso está claro. Pero a todos. Eu creo que agora está se vendo despois de 10 xornadas que Somoza, Arosa, Estradense, Villalbés e algún que vai a aparecer agora, a partir de agora, son os equipos máis fortes da categoría, xunto con nós. Calquera deles, pois habrá que respetalo moito e pelexar hasta o final. Sí, a pesar de que ides primeiros, de que vos está indo ben e tal, hai, claro, o que dicíamos antes, non? O Compos ao final un equipo moi grande, pode haber dúbidas, non? Desde por parte da afición. Sentides estas... Sí, claro que sí, porque somos persoas, temos redes sociales, vemos cousas que che chocan, tiñamos que na xornada 10 ter 30 puntos. Estar ascendidos xa, estar sí. ascendidos, en noviembre non ascende nadie. No. Creo que hai que ser pacientes, sobre todo, porque hai 19 xogadores novos, ou 17, 18 xogadores novos, que costa, ainda que sean moi bons, costa. Porque eu xoguei contra un Racing de Ferrol en terceira, que era unha auténtica selección tamén, e na primeira volta metemoslle 4 en San Lázaro. Sabes? Que sí. E na segunda arrollaron. Pois eu creo que os equipos que adestran ben, que traballan ben, que teñen unha boa plantilla, donde se debería notar na segunda volta. A primeira sempre vai ser moito máis igualada. Por eso hai que estar sempre aí, e na segunda volta pois dar ese... Entón, confiades que na segunda volta que o equipo dese... Joder, que xa na primeira volta é o que dicimos, que ides a primeiros, que... Sí, non perderon. Ao final non perdestes, o mellor equipo da Liga, sí, e ainda na segunda volta... Eu teño moita confianza porque eu creo que en todos os partidos podemos gañalos. Eu teño confianza e hai que creer neste equipo. Levas 10 tempadas, hai samo para rato. Sí, non sei, sinceramente agora mesmo só me enfoco no presente, o que veña despois xa se verá. E agora hai que centrarse no presente e teño 30 anos e espero que haxa para rato. Ainda che quedan moitos. Sí. E despois hai outra pregunta que pregunta Nieves 13, que opinas de Maceira? Está sorprendendo moitísimo a afición. Queremos saber se algún dos novos que che sorprendese especialmente. Mire, eu a Maceira non o coñecía. Nada. Nunca xogara contra el. Pareceme un gran xogador, un chaval cunha ética de traballo para chegar máis arriba, alguén que quere aprender moito, porque de feito a min pregúntame moitísimo sobre situacións de xogo, todo, e vexo traballar no día a día e creo que ten unha progresión moi grande no fútbol, creo. Ten o Nieves 13 pregunta, é a segunda parte da pregunta, que igual foi un pouco que fallou ano pasado, non? Pregunta, crees que se subimos o club ten que pensar directamente en ascender a primeira ref? Non o sei. Eu creo que se subimos, non sei cantos xogadores tendrían contrato deste ano, pero eu creo que o Compos ten que subir, afianzarse e intentar volver a subir. Eso creo que é un paso bo. Si sube de golpe, pues sería espectacular, pero eso é moi difícil. Moi complicado. Pasamos a preguntas da audiencia, temos aquí dúas, unha de Percuta 4 Au, onde di: onde se xoga mellor ao truco, en Val do Dubra ou en Simes? Eu creo que os de Simes son un pouco que alardean de que son moi bons, pero en Val do Dubra xogase bastante ben, pero creo que nos congeniamos ben. Ele de Simes? Ele é de Simes, eu son de Val do Dubra, xogamos xuntos moitas veces e creo que nos xuntamos bastante ben. Pregunta tamén Fernando 8. Vas vir xogar, volver xogar algún día no Dubra? Pois non sei.
as portas están abertas po Dure sempre. Seguro que si, ama algún aniño antes de retirarte. Con 40 anos. Xa se verá. Moi ben, pois ata aquí, non? Pasamos agora, damoslle entrada a Eros López. Co Furancho Furiño. Pois xa estamos con Eros López. Que tal, Eros? Que pasa, rapaces, como estamos? Un día máis traes un Furancho Furiño che de emocións. Hombre, no, hoxe moitas emocións, a verdade, hoxe vai haber tensión, risas, de todo. Pero antes as preguntas de sempre un pouco para ver ese Samu Rodríguez, no? Vemos aí a primeira, un hobby. Pois gústame moito ver a NBA, resúmenes así, porque pola hora e agora tamén xogar un pouquiño ao LOL. O LOL? Mi má, pero iso quedou en 2017. Ostras. Non? Pero vou con Non sei. retraso. Eu xogaba en Tamén ler moito. Que personaje, Pois tipo de xogador? Xogo na top con Malfite ou Jax ou un destes. En que equipo xoga? Non, é verdade. Pero eres de algún equipo de NBA? No, bueno, era moi de Miami antes, pero de cando empecé a LeBron, velo Wade. con Wade, e agora gústame seguir moito a LeBron, a verdad. Cal é o mellor momento que viviches nun campo? Bueno, o ascenso co Compos, sin duda, e despois a eliminatoria do Terrassa. Ese día foi espectacular. O sea, ese día foi dos millores. É o peor? O día do descenso. Sí, tamén o día do descenso e a eliminatoria co Salmantino. Ese día foi moi duro. O día da lesión non? Sí, pero foi diferente. O sea, non foi o peor. Un ídolo da tua infancia. Xavi Alonso. Cal é o teu guilty pleasure? Pois o que nadie se esperaría, que é xogar ao LOL, porque sou un tío moi serio, é xogar ao LOL. Cuidado, creo que sí, eso metió un rabanillo ano pasado aí. Tu rabanillo. Sí, Ostras. sí. Tampouco lle pega moito, Sí, pues é un viciado que é tremendo. Se ve diamante. Sí, metioume el, a verdad. Na miña vida xoguei. Eu xoguei unha vez. Eu hasta o ano pasado tampouco. Sí, non sabía nin que existía. Ostras. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches, pero ollo, non por alegría, senón por cousas que pasaran? Pois diríache Ibiza igual, Copa do Rei. Buah. Sí. Non a mala viaxe. Porque fixemos un que... viaxe que foi tremendo, porque fomos en autobús toda a noite hasta Madrid. Collemos o avión pola mañán, xogábamos pola tarde e non salíamos hasta o día seguinte. Acórdome que fixéramos unha eliminatoria espectacular contra a Ibiza e despois collemos unha borrachera nas habitacións, porque estaba todo cerrado. Que en Ibiza en diciembre non hai nada. O sea, a Ibiza en diciembre está todo cerrado. Non nos fixaron falta máis que Hostia, pero ningún garito de mala muerto ao lado de Pachá. Nada, estaba todo cerrado. Pero se te xuntas a Sarito, a min, a Brais, a Belenda, a Baleato, tal, os cuantos deses, xa tes festa pa... Non estaba Jimmy, que si non... Sí que estaba Jimmy, sí que estaba, sí. Tamén perigoso, non? Sí que estaba Jimmy tamén, era un tío que valía para ir a guerra con él, sí. Pois falando de guerra, a que tres compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A gastos pagos a Punta Cana. Compañeiros actuales ou que tuvera? Que tiveches? A Tomás Abelleira. Pa que levo pan? Ese seguro. A Roberto Baleato. Seguro. Paisano teu. Sí. A gastos pagos, ten que ser un personaje. Aí está. Non sei, igual a Brais a Belenda, que engaña. Engaña? Sí. Tamén así o ves. Engaña. Velo modosiño e tal. Sí, pero engaña. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? O máis extraño a que te refieres? Algo que pasara super raro, Un ovni que de repente aparecera un can e morder o balón. Non creo. Eso non é tan raro. Bueno, non vivín situacións moi raras, a verdade. Igual o día de que Santi Gegunde non rematou a portería cando se lesionou o partido a Londres, que foi unha sensación así como... De que gran tipo. Sí, que gran tipo. Pues, igual algo así, porque tampouco me sona de cousas extrañas, a verdade. Estaba ainda no Compos, claro. Sí. O Cabaleiro. E como queres que te recorden en Compostela? Pois como un
unha persona moi traballadora, moi disciplinada e alguén que pensa no club antes que en el mismo. E por último, decisión imposible. Que o Compos volva a primeira ou que de repente te chamen para xogar en primeira. Que o Compos suba a primeira. Sí, non me van chamar para xogar en primeira división agora. Sí. No, que a ver, xogar en primeira tería que ser espectacular, pero bueno, gustaría que o Compos estuviera en primeira, verdad? Fútbol en Santiago o de Compos primeira. xa estivo. Ti aínda non, eh? Claro, pero eu non me gusta. Bueno, está claro, despois desa resposta, que xa és toda unha lenda do Compostela, pero sabes todo sobre Compostela. Comprobarémola co Compos Millón. Fácil. 6 preguntas, 4 opcións, unha verdadeira e un comodín do 50%. O comodín furiño. O comodín furiño. Primeira pregunta. Cantos partidos levas no Compostela segundo la preferente? A, 258. B, 234. C, 239 ou D, 226. É imposible, non? Se o sabes eres un... Volvemos a decir. A, 258. B, 234. C, 239. D, 226. Según la preferente, eu creo que a 250 non chego, así que ten que ser o máis cercano a 250. O sea, que é 239? Pode ser? Pois non sei, por aí. É Fallo. o máis cercano. Según la preferente. 234 son. 234, Andabas aí, eu creo que levo máis, Creo que la preferente se engañe. Pode ser. E amistosos. Métense de copa. Eu creo que estou cerca dos 250 xa, Pode Diría, sí, por aí. Entón dámola como válida, non? Eu creo que me deberías dar por vale. Veña. Bueno, a quen lle metiches o teu primeiro gol co Compostela, tamén segundo la preferente? Esta vais a O Paio Saco, o Céltiga, o Alondras ou o Boiro? O Alondras, o meu colega Lorenzo. Eso foi en Liga, non? En Liga, claro. En Copa? Foi en Copa, non? Foi en O Copa. primeiro foi en Copa. Sonábame. A ver, repíteme os nombres. Paio Saco, Céltiga, Alondras ou Boiro? Paio Saco. Efectivamente, Paio En Saco. Copa, que? Copa Deputación? Copa de Putación. Vale. Bueno. Cantos goles a favor meteu o Compostela en primeira división? A. É que non me jodas, A, 220. B, 184. C, 199 ou D, 239. Poñen cifras parecidas, Non é fácil isto. Eu quero comodín. Comodín furiño. Sí. Perfecto. Cales lle quedan? A, 220. C, 199. Eu é que xa sei a resposta, porque... Que sei, 199. Correcto. 199. Bueno, ahora ven o bon. En que rúa santiaguesa está ubicado o Carallo 29? Buah. Sei onde está o Carai 29. A, Rúa de San Bieito. B, Rúa do Franco. C, Casas Reais ou D, Rúa Travesa. As travesas, creo, Porque eu sei onde está ubicado e soname por esa zona. Efectivamente, Sí, Rúa Travesa. Sí, señor. Ben. Sí, ahí está. Ben. Vamos con outra de historia xeral de Compostela. Canto costaba o vidrio que rompeu Ronaldinho cunha chilena na catedral? É burrado este, Está moi A, borrado. 2 euros. O tema é que son todo cifras. Algún que veo furiño nunha acera casi. Eu creo que non. A, 2 euros. B, 1,50. C, 1,20 ou D, 80 céntimos. Pensa que antes a Segundo- vida era moito máis barata que a actual. E segundo, o Marca. Unha noticia do Marca. Repite os precios. A, 2 euros. B, 1,50. C, 1,20 ou D, 80 céntimos. Me parece un regalo este. Sí, un regalo. Non sei se poñeríamos ventana a miña casa, unhas ventanas estas da catedral. Un 20. Correcto. Mallao, chaval. Espectacular, Xoguei, me dixeches que era moi barato e dixen, Bueno, 80 non pode ser. E agora esta eu creo que é a real de ser un picheleiro de pro. Este... Buah, que bo. Que tomaba cos aliens o voceiro da Asociación de Abducidos de Santiago de Compostela? Moloume este,
A. Licor Café. Ese sí. B. Estrella Galicia. C. Licor de Herbas. D. Alvariño. Licor de herbas. señor. Efectivamente. O sea, podemos decir que Samu Rodríguez picheleiro 100%. Pero de pro, de o sea, pro, Buah, que boa esta, se encantoume. Encantoume. Ahora, bueno, enhoraboa por este... Como era? Compos O millón. Compos Millón. Espectacular, gustou. Estuvino bastante ben, non? Sí. Moi ben, moi ben. Concursante top. Sí. Estás Top. para, joder. Pois, algo pois, máis. estiven pensando unha Pero que esa, era- esa dos abducidos non cha vais a ver casi nadie. Eu esta, pois era das poucas que sabía eu. Sí. Estiven por poñer unha de Tomando aí uns recordes. canto é o canto dura o traxecto entre Tarasca e Avante. Pero ese sei, non é? 5 minutos ou... Pouco menos. No, depende. Depende das copas que leves. E tamén igual si vas de día non sabes chegar. Esa é outra, Esa é outra. Ollo con Samu Rodríguez, sabe como. Esta é de picheleiro pro, Bueno, pasamos ás preguntas clásicas, non sei se as coñeces, Samu, pero vai a primeira. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte nunha habitación pechada e sen armas? Ainda nunca me peguei con nadie, pero... Eres rudo, Samu. Creo que Matos dixo que se comentaba moito no vestiario ano Unha pasado. ovella, diríache. Ovella. Unha ovella, Bueno, igual, sí. non está mal. Ovella. Cuidado, porque a ovella É fa- embiste. Non carneiro. No, un carrino que ten corros. Unha ovella. Unha ovella. Bueno, Hai algún equipo polo que nunca ficharías? No. No. Ningún que te siga algo de manía. Cal é o máximo rival do Compostela? Tuvemos... Irías en xaneiro para Ourense? Sei que non. Español, ve. non teño ningún equipo así. O rival do Dubra? Quen é o rival do Dubra? Pois cando eu era pequeno era o Flavia, Copa do Sar, era un rival moi... Flavia de Padrón, Acórdome de ver as finales de Copa do Sar, con Flavia Flavia eran partidos chulos, Non te veremos no Flavia. Non creo. Non ten pinta. Flavia creo que é o equipo con máis copas de usar, non? Pode ser. Histórico, A nova desta tempada, que sería se non foses futbolista? Pois creo que intentaría ser adestrador 100%. Esa xa fixa a semana pasada Añón, Sí, pero porque cando pensaba que non iba a ser futbolista no Dubra xa me orientei para entrenador, porque tiña aí non contaba de que Non te animas con ser psicólogo. tamén. O doutor Sí, Samu pero- Rodríguez. Claro, tampouco parecido ser entrenador. pero a psicología leva un pouco tamén a iso. Ligada ao fútbol. Sí. Moi ben, pois... Por moitísimas gracias por vir. No, gracias a vos. Antes de marchar temos un regalo para ti. Temos isto, que non quero que se abre para que vexas o que é, dos nosos patrocinadores de Mans do Mar, e é para ti, para que gusta co colacao. Gustei moito o café. Pois Sí, para cafetear moitísimo con esa taza. Sí. Aparte gústame a taza. Pois moitas gracias. Un placer terte aquí, o capitán do Compostela, por moitos máis anos, Samu. Esperemos que sí. Un placer escoitarte. Un placer a vos que lle dedes visibilidade a este fútbol que nos gusta, que o estades facendo moi ben e que vai moi ben. Moitas gracias. Gracias. Despedímonos tamén dos furiños. Grazas por ver este espectacular podcast. Deixa de Suscribídenos, seguídenos. Deixa de comentarios positivos a favor de Samu Rodríguez. E vémonos no próximo podcast, non? Ou no próximo vídeo. No próximo vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando Do fútbol. Que máis? nos gusta. Chao.